Bueno, sí, ou sí. Tens copia de isto? Tes copia? Vale, vale, pues non pasa nada. Bueno, estamos, non? Manu Vale. dixo que non podía vir hoxe, que lle era imposible asistir. A Manu. Así que como estamos todos, pois podemos empezar, vale? Pois empezamos coa sesión do pleno ordinario de marzo. O primeiro punto é a aprobación das actas das sesións anteriores. Hai 3 actas pendentes do día 23 de febreiro. A acta número 3 é a sesión extraordinaria e urxente do pleno da Corporación do 23 de febreiro, pleno que fora solicitado polo Partido Popular. Algo que comentar sobre esta acta? Non? Partido Socialista, algo que comentar? Sobre a primeira acta, a número 3. A número 3, sí. Nós queremos, por ratificación de urxente da convocatoria, a señora alcaldesa justifica urxente explicando que había un pleno extraordinario convocado por petición do PP coa mesma orden do día para o día 9 de marzo pois plazos establecidos pola lei. Pero que Luz presentou un escrito ao Partido Socialista no que decía prefería que os plenos extraordinarios se celebraran antes do ordinario. O Partido Socialista non decía eso. O Partido Socialista decía exactamente no noso escrito que solicitábamos que se convoque o pleno interesado de acordo co artículo 78.3 do ROF dentro dos 4 días seguintes á petición, sendo o primeiro, a efectos de cómputo, o día da presentación da solicitude, sin poder incorporar a orden do día solicitado polo Grupo PSDG-PSOE a un pleno ordinario, nin que en este pleno se inclúan máis asuntos. Iso é o que nos pedimos no escrito que presentamos aí o día 13 de febreiro de 2017. Non dixemos que preferíamos que os plenos se celebraran antes do ordinario. Non dixemos eso. Dixemos isto. Entón queremos cambiar eso. Vale, pero a acta está recollendo o que dixen eu, non o que dixeron vostedes na súa solicitude. Pero que nós non dixemos isto. Vale, pero a acta recolle o que dixen eu. Non se modifica. É que a acta recolle o que dixen eu, non o que dixo vostede. Pois nós, como non é verdad que nos dixemos isto, pois tamén a votamos en contra. Vale. Algo máis? Non? Non. Venega? Non. Bueno, votamos entón. Votos a favor da aprobación desta acta? En contra? A acta número 4, tamén do día 23, é a do pleno solicitado polo Partido Socialista. Algo que decir sobre esta? Non. Partido Socialista? Claro que non houve pleno. Primeiro non sabemos porque se fixo unha acta porque o pleno non se dou por constituído. Nós dixemos, cando votamos a favor a proposta do Partido Popular, dixemos que nós que retirábamos a nosa proposta de pleno porque non queríamos gravar o Concello con que se pagara un pleno cando xa se habían acordado o mismo ou prácticamente o mismo que habíamos acordado nós no pleno anterior, co cal non se constitui o pleno. Entón non entendemos como hai unha acta. Porque, lóxicamente, nos dixemos que non íbamos a gravar ao Concello con que se pagara, creo que se acorda todo o mundo desa frase. E, de repente, aparece unha acta que non se constitui o pleno. Dixe, usted retirou? Sí, retirámoslo. E agora aparece unha acta. Rematou? Sí. Bueno, eu pregunteille cando vostede dixo que o retiraba. Non foi iniciativa miña. Vostede dixo que retiraban o pleno. E o dixo unha vez que eu dera por iniciado o pleno e para que, falando da ausencia, creo recordar.
Entón, o pleno sí que empezara e logo, no transcurso, nada máis empezar, vostede dixo que renunciaba a él. Isto foi o que eu recordo que é o que se recolle na acta de feito. Bueno, Pero, pois nos queremos unha copia o da... secretario, se quere decir algo... Nos queremos unha copia da grabación Vale. deste día para comprobalo. Queremos visualizar a grabación e comprobar se efectivamente foi así, que nos den unha copia e logo nos decidiremos. Sin problema, en calquera caso, de todos xeitos, podese ver en internet a calquer momento, Bueno, pero nós que pedimos unha copia. Pois terán unha copia. A ver se é Venega, verdade. algo que decir sobre a acta? Non? Bueno, pasamos a votar entón. Votos a favor da aprobación desta acta. En contra? E abstencións? E como quedou? E como queda? Queda sen aprobar con 4... Ai, non, perdón. No. Queda aprobada con 4 votos a favor e 4 en contra. Hai que repetir a votación? Hai empate. Claro. Hai empate. Entón volvemos a votar. O teu voto non conta. Sí, pero hai que volver a votar para iso. Entón volvemos a votar. Votos a favor da aprobación da acta. 4. Votos en contra. 4. E abstencións. 4. Entón hai 4 a favor, 4 en contra e decide o voto de calidade da alcaldesa. E usted que vota? Eu xa votei a favor. Ahora, pero ten que facer... Votei a favor. Pois que se faga constar na manteño. acta que se aproba a acta co uso do voto da calidade da señora alcaldesa. E acta número 5 é a acta da sesión ordinaria do día 23 de febreiro, pleno de febreiro. Partido Popular. Se nos queríamos facer unha corrección na páxina 15, na moción no punto 5, o párrafo 11, un décimo, que dixemos que en todo caso a declaración de nulidade entenden que ten un procedimento regulado en causas pasadas, pon aquí. Nos dixemos causas tasadas. Algo máis? Nada máis. Correxes. Partido Socialista. Bueno, pois nós tamén vamos a anunciar o noso voto en contra porque creemos que en esta acta estáse cometendo, xa anunciamos a vez pasada, unha prevaricación administrativa porque na primeira acta que se votou e que se aprobaron unha prioridade de obras para o POS-Plus non están recollidas aquí en esta acta e como na acta se recollen as obras e que coinciden cas que se mandaron a Diputación, pois creemos que este se está cometendo unha ilegalidade. Por certo, queremos recordar que se nos mandou unha carta certificada para vir a velo o expediente e o señor secretario dixo que ese día iba a ir de viaxe ou que estaba enfermo e que quedou de chamarlo por teléfono e non. Bueno, pois entonces pode ser mañán, non? Vale, quedou de chamarme, como non me chamou. Vale, moi ben. Pois nada máis que eso, que queremos ver o expediente, que non o podemos ver e que consideramos que a prioridade aprobada media hora antes non se fai constar en esta acta. De feito, entre as cousas que se aprobaron, aprobábase a obra do Chalón e unha obra en Esteiro que non coincide ca que se pon aquí, co cal vemos que se está vulnerando un acordo plenario e imos a presentar a correspondente reclamación co cal estamos en contestar. Moi ben. Venega? Nada. Nada máis, non? Votamos entón. Votos a favor da aprobación desta acta. En contra? Queda aprobada. O segundo punto de orde do día é unha proposta de alcaldía sobre a situación do rexistro da propiedade en Moros. Paso a leela.
Exposición de motivos. O Consello de Ministros ven de aprobar o Real Decreto 195/2017 de 3 de marzo, polo que se modifica a demarcación dos rexistros da propiedade mercantís e de bens mobles. Neste Real Decreto se procede a agrupar o rexistro de Muros ao de Corcubión, que pasan a estar integrados e desempeñados por un único rexistrador, situado na oficina de Corcubión, que terá a consideración de oficina principal, segundo dispón a citada normativa aprobada polo Goberno Central. A realidade coa que nos atopamos é que a praza de rexistrador da propiedade de Muros desaparece, manténdose inicialmente unha oficina dependente do rexistro de Corcubión, que é onde radicará a demarcación do rexistro e a sede da oficina do rexistrador da propiedade. As medidas adoptadas con respecto ao rexistro de Muros, que de facto pasa a desaparecer e integrarse no de Corcubión, supoñen o recorte dun servicio público esencial, que pode obrigar os veciños de Muros a ter que trasladarse para realizar trámites de especial transcendencia, xa que fai presumir que estas medidas constitúen o primeiro paso para a supresión definitiva deste servicio no término municipal de Muros. Resulta indiscutible que unha vila da importancia de Muros debe contar con servicios como o do rexistro da propiedade, vital desde o punto de vista administrativo e socioeconómico para este municipio e a súa área de influencia. Por todo o exposto, proponse ao Pleno da Corporación Municipal o seguinte acordo. Primeiro, rexeitar a integración do rexistro da propiedade de Muros no de Corcubión, aprobada polo Real Decreto 195/2017 de 3 de marzo. Segundo, solicitar ao Ministerio de Xusticia que revoque esta medida e permita a permanencia do rexistro da propiedade de Muros, dando traslado ao citado Ministerio do presente acordo plenario. Terceiro, dar traslado do presente acordo plenario ao Goberno da Xunta de Galicia e aos grupos políticos do Parlamento de Galicia, aos efectos de instar o seu apoio á reivindicación da permanencia do rexistro da propiedade de Muros. Cuarto, instar que a agrupación dos rexistros sexa persoal e non funcional. Quinto, dar traslado á Deputación e á FEGAM desta reclamación. Sexto, que non se tome como referencia o número de asentos rexistrais na época de crise e que o criterio a utilizar sexa igual para todos. Bueno, é unha proposta resultado da reunión que houbo con profesionais que interactúan máis frecuentemente co rexistro da propiedade e resultado tamén das aportacións dos grupos da oposición, sobre todo do Partido Popular e do Partido Socialista, que foron os que fixeron as aportacións. Entón, é unha proposta consensuada, pasamos a debatir sobre ela. Partido Popular? Bueno, nós xa manifestamos na comisión e tamén nesa reunión que defendemos a permanencia do rexistro da propiedade e que defendemos, sobre todo, que se garanta que a prestación dos servicios que ofrece a Oficina de Rexistro se manteña na súa totalidade. Aínda que entendemos que o Real Decreto vai nesta liña e que, de feito, na disposición adicional primeira garante que as oficinas xa creadas se manterán abertas ao público e nelas se seguirán desenvolvendo as operacións propias das oficinas principais, tamén nos entregou a señora alcaldesa nesa reunión unha carta que lle envía a Dirección Xeral dos Rexistros de Notariado, que, bueno, que di que se vai a manter o archivo histórico e que os usuarios podrán seguir realizando presentaciones e retiradas de toda clase de documentos, obtener publicidade formal e todas as demás operaciones propias de las oficinas de un registro de la propiedad que han venido desarrollando hasta la fecha, para lo cual estará telemáticamente conectada con la Oficina del Registro de la Propiedad de Corcubión, evitando así al ciudadano traslados innecesarios entre las distintas oficinas para resolver cuestiones registrales que afecten al territorio situado en el otro distrito. Aínda así, pois consideramos que a pérdida da cabeceira de comarca para Muros pois é unha cuestión que hai que intentar solventar e defender. Como tamén manifestamos na comisión e na reunión, consideramos que é importante facer un seguimento neste sentido de que este servicio se presta en estas condicións e que o Concello pois debe estar vigilante. Pedimos tamén nesa comisión, inda que non se recolle aquí nesta proposta, que se valorase a posibilidade de facer un informe xustificativo da reivindicación da permanencia do rexistro e incluso de constituir unha comisión de seguimento e que se solicitara tamén o apoio de outras entidades que a proposta da alcaldía non incluía, como era a Diputación e a FEGAM. De momento non teño máis intervención. Partido Socialista? Bueno, nos empezamos votando de menos que na reunión cos profesionais, a parte destes acordos, tamén se acordou
falar co resto dos concellos afectados e non ven aquí, non ven recollido. Entón, a nos gustaríanos que se recollera en ese punto, que se acordara falar co resto dos concellos, co resto dos alcaldes ou dos grupos de goberno dos outros concellos afectados e así entre todos poder facer máis forza para que non nos víramos privados do rexistro da propiedade de Muros. E tamén queríamos, porque a recollida de firmas xuntamos 2.700 firmas de todos os veciños e veciñas de Muros e a primeira presentación fixémola na subdelegación do Goberno dirixida ao Ministerio de Facenda e Función Pública na subdelegación do Goberno da Coruña dirixida á Dirección Xeral de Rexistros e Notariados. E gustaríanos que a proposta se fixera, o sea, se formara parte desta proposta que traemos aquí ao Pleno. A presentación, o justificante da presentación das firmas. Unha para o Partido Popular. A reclamación dos veciños de Muros de que, creemos que 2.700 firmas para un concello como Muros son moitas firmas e non fan máis que deixar de manifesto a situación de que os veciños non queren perder máis, non queren seguir perdendo servicios, como este caso, outra proposta do Partido Popular, que non sei que pasa co Ministerio de Xustiza do Partido Popular, porque cada vez que se lle ocurre facer un recorte, sempre se acorda de Muros, se acordara para outras cousas, mellor lle era, porque cando se falou, tamén falaron de facer unha remodelación da lei de planta, de facer unha distribución distinta para que todo o mundo nos entendamos das sedes dos xulgados, sobre todo en Galicia, pois o primeiro que se lle acordou foi o primeiro xulgado de Muros, como se lle ocurre ahora o primeiro rexistro da propiedade. Nós non podemos estar de acordo con esas políticas do Partido Popular, podían recortar de outra maneira, de feito, cando foi dos xulgados fixos unha labor moi grande entre colexios de abogados, procuradores e como se chaman estos, e máis xente, xente moi vinculada ao xulgado, incluso moitos veciños e veciñas, como é o caso do rexistro da propiedade, que a nosa sorpresa foi cando vimos que non se respiraba, que nada estuvera facendo e na calle había unha gran alarma social e empezamos a recoller as firmas e a nosa sorpresa foi que efectivamente a xente andaba preguntando onde podían firmar porque querían deixar de manifesto que están en contra dos recortes dos servicios a que temos dereito os veciños e que xa están aquí, que non se trata de que hai que crear unha partida ou hai que gravar os presupostos para crear unha oficina, sino todo o contrario, sino que se trata dunha oficina semipública onde os ingresos ou non ingresos son para un particular, así de claro, son para o registrador da propiedade. E como tal e manifestaban aquí algún compañeiro outro día na reunión de profesionales, decía que non é un motivo o que o señor registrador da propiedade se vexa mermados os seus ingresos e que ese sea o motivo basicamente e non a territorialidade como manifestan en ese Real Decreto, o motivo polo cal se queren pechar a oficina do Rexistro de Muros. Outro día a señora alcaldesa entregounos unha comunicación do Ministerio de Xustiza mandaron unha xustificación de por que queren anular esta oficina do rexistro. Creo que outro día quedou claro aquí entre todos de que é inviable, o sea, ter dúas sedes e un solo rexistro, que é o que queren facer. O sea, eso é técnicamente inviable pola forma de traballar do rexistro. Entonces, o que creo que temos que facer entre todos e seguir traballando, pedimoslle desde aquí a señora alcaldesa que axilice esos trámites cos outros alcaldes e alcaldesas dos outros concellos involucrados e perxudicados con este peche desta oficina e nós seguiremos ca nosa labor desde logo e facendo chegar a todas as institucións a queixa e a solicitude de todos os veciños de Muros. Sí. Venega. Ben,
Pois, bueno, estando de acordo ca aquí a compañera do PSOE, que a nós non nos chegou a petición esa a asinar, senón tamén non haberemos asinado. Decir simplemente que dende o BNG tamén estamos traballando no Parlamento para tomar iniciativas que forcen atrás a marcha deste proceso, que o vemos como outra estrategia máis do Partido Popular para precarizar os servizos públicos e que apoiaremos todas aquelas actuacións que busquen evitar o desmantelamento do precario estado de benestar no que vivimos. Nada máis que decir. Bueno, con respecto ás conversas cos outros alcaldes, xa falei co alcalde de Carnota, co alcalde de Mazaricos e coa alcaldesa de Outes, e lles enviei posteriormente a conversa telefónica a cada un correo electrónico no que lle enviaba como archivos adxuntos a xustificación que nos enviou o Ministerio para esta medida que toma nese Real Decreto, lles mandaba a copia da proposta que os traíamos aquí a pleno e lles mandei tamén os modelos que temos postos a disposición de particulares e entidades para que quen queira poida reclamar ao Ministerio, á Dirección Xeral, que se manteñan os servicios e o rexistro na propiedade de muros. Eso xa está feito. Nas conversas telefónicas, o alcalde de Carnota e de Mazaricos me dixeron que apoiaban no que fixera falta, sin ningún problema, e a alcaldesa de Outes dixo que iba a mirar ben a documentación porque o que ela lle transmitiran é que no rexistro da propiedade se iba a seguir mantendo todo igual e que non iba a haber ningún cambio. Entón que iba a mirar todo ben e que logo xa me decía algo e non me dixo, por agora non me dixo máis nada. Quero dicir que eso está feito vía telefónica e vía correo electrónico das dúas maneiras. E con respecto ás firmas, bueno, me parece ben. Constar aquí, como outro punto. Esa é outra cousa que lle quería preguntar e logo me contestas a vostede no seu segundo turno de intervención. Como quere que reflexemos, non hai ningún problema, non hai ningún problema co asunto das firmas, de feito eu mesma firmei na recollida de firmas e o Concello se prestou a compulsar as copias que necesitaron e houve colaboración para a recollida de sinaturas, como ben sabe, non hai ningún problema. Pero sí, logo, cando no seu turno de palabra, que nos explique como quere que fagamos constar na proposta, non hai ningún problema, pero que nos diga como, porque, bueno, é unha recollida de sinaturas que xa se iniciou antes da proposta, esa está enviada, e entón non vexo eu como facelo, como incluir na proposta de acordos, pero bueno, logo non lo comenta e se non hai problema o incluímos sin ningún problema. Igual que o tema dos alcaldes, xa nos explica como quere que o fagamos figurar, que tampouco hai ningún problema en que o fagamos figurar. Pode ser na exposición de motivos ou pode ser como proposta de acordo se vostede considera. Partido Popular, segunda intervención. Bueno, a nós o que nos interesa é que se manteña o servicio, que entendemos que é o importante para os veciños de Muros. O rexistro de Muros hai 10 anos que está vacante e ten bastantes problemas a hora de traballar precisamente por estar vacante. Sufre bastantes retrasos, o que ocasiona que incluso algúns usuarios, os que poden, pois se vayan a facer as cousas a outro sitio. Entonces, si, na oficina liquidadora van a facer as cousas fora e que pode, pois se marcha a outro sitio porque aquí están tardando moitísimo. Eu entendo que o importante é que os veciños de Muros podamos seguir facendo uso dese servicio. E entendo que tal e como está redactado o decreto se garante que ese servicio se vai a manter. Outra cousa é que habrá que estar vigilante, porque eso ten un plazo que acaba no mes de junio para que este, digamos, en funcionamento e que efectivamente se cumpla o que o decreto di, o que o registrador di. Hasta agora viñan registradores de Corcubión, de Órdenes, das Pontes de García Rodríguez, de non sei onde. Unha vez cada mes ou cando lle tocaba, cada un coa súa forma de facer e coa súa forma de traballar. É de esperar que se agora é unha única persoa a que vai a facerse cargo do rexistro, sexa un funcionamento máis áxil e mellor, é de esperar, porque vai haber alguén que vai a responder por isto, porque hasta agora pois viña un, tiña a súa forma de facer as cousas, viña outro, tiña a súa forma de facer as cousas e así andábamos pois con bastante retraso. É evidente que unha plaza que leva vacante 10 anos ten algún problema, entonces terán que poñerlle algunha solución. Nós o que sí reivindicamos é que se manteña o servicio. As firmas efectivamente están recollidas. Eu creo que a xente está firmando de boa fe, pero eu non lle firmaría un papel en blanco a vostede
Pois nunca, a verdad. E creo que o formato que están recollendo as firmas, pois se firma un papel en blanco. Entonces non teño moi claro que eso sea correcto, a verdad. En canto á lei de planta xudicial, bueno, retirouse, non se levou a cabo, o propio goberno retirou. Entonces non sei se quere falamos da reconversión industrial ou da política do PSOE, pero bueno, non vexo que veña moi a conto neste caso. Rematou. Partido Socialista. Está claro que a que non lle firmou un papel en blanco fomos nós, o Grupo Socialista, por eso está na oposición. Bien, nós non esperábamos de outra maneira de que acabaran os do Partido Popular defendendo as políticas do Partido Popular, porque es la voz de mi amo e entonces son como ovellas. E entonces todo canto din teñen que defender, hasta eso. O que pasa é que lle falta valor diante da xente de estar aquí dicindo que lle dá razón ao ministro e que pechen o rexistro. Pero ao final, péchase, pero que non se pecha de todo, pechase un pouquiño, non sabedes? Porque vai funcionar igual, eso é o que nos está contando. Está justificando a política do Partido Popular, que non é nada extraño, non é nada raro. Desde o Partido Popular justificouse de todo, absolutamente de todo. Entonces nós esperábamos eso, que viñeran aquí a justificalo. Bien, que pasa? O que pasa é que depois hai que andar pola rúa entre os veciños. E a maior parte, unha parte importante da xente que firmou aí, non de boa fe, sino porque sabían o que firmaban e querían firmalo, é xente do Partido Popular que non está de acordo ca política que vostede está mantendo, está clarísimo. Pero bueno, ese non é problema noso. Ven a decir aquí que o rexistro da propiedade, o que pasa é que non ten nin idea de como funciona o rexistro da propiedade, por iso di. Non ten nin a menor idea. Acaba de decir que o rexistro da propiedade leva moito retraso porque o registrador non ven e a xente vai presentar documentos a outro lado, cando é imposible. Os documentos de muros hai nos que presentar en muros desde Carnota hasta a Serra de Outes. Todos esos documentos, o tráfico xurídico que dependa do rexistro da propiedade de bens inmobles ten que ir ao rexistro da propiedade de muros e o resto é ignorancia supina, pura e dura, nada máis. E despois di, porque con respecto á oficina liquidadora, que están tardando moito. A oficina liquidadora o único que fai en muros é levas o impreso previo pago na oficina bancaria que sea e poño un sello. O sello é inmediato. Bueno, o que pasa é que tratamos de justificar o injustificable, o sea, non saben o que han de facer. Depois di que con unha persona que vai ser moito máis así, pero resulta que esa persona vai levar dous rexistros, o de Corcubión e de Muros, que casualmente Muros de Corcubión está a máis de 40 minutos, pero esa persona vai ser Superman e vai volar. Entonces, por eso vamos a estar mellor. Ahora, que di o Partido Popular que vai a ter un registrador para dous registros que con un registrador para cada registro. Iso é o que nos ven a contar aquí o Partido Popular porque son órdenes e os soldados, lógicamente, tienen que seguir órdenes. Pouco lle interesa o futuro do noso Concello. Interesalle que o Partido Popular vai ben. Bien, complicado. Pero nós, desde o Partido Socialista, primeiro, non recollemos ninguna firma en blanco. Segundo, as firmas, de momento, presentámolas donde creemos que as hai que presentar. Vamos a seguir presentando esas firmas e queremos darlle as gracias á señora alcaldesa por haber colaborado con nós para facer as compulsas, porque senón non nos valían. Creemos que é importante levar o pesar, o sentir dos nosos veciños ás institucións, creemos que é moi importante e por eso fixamos. Non o fixamos para nós, fixámoslo para todos os veciños, que creo que, bueno, que desde todas as institucións estamos de acordo, menos o Partido Popular, que di que ao final que desde o Goberno de España se retirou a modificación da lei de planta, cando non é así. O sea, tontos non somos. O que fixeron é cortaronlle a cabeza ao ministro porque era unha barbaridade supina. Vale, iso foi o que lle fixeron. Al señor Gallardón, gracias a Dios, Dios lo tiene a gloria. E agora si se va a empecinar con Muros, pois nós desde aquí habemos de facer todo o que podamos para que tampouco este aí. Nós vamos a defender a xente que defenda o noso Concello, non o partido, señora Inés. E de firmas en blanco, nós nunca pedimos unha firma en blanco a ninguén. Agora, vostede xa veu a resposta do PSOE. Gracias. Quero decir como quero poñer esas cousas.
É como quero, como se lle parece a vostede. Vamos a ver, como o día da reunión dos profesionales acordamos entre os puntos que se debatiron aí, que se fixera entre as peticións de aquí, pois que fixéramos constar de que, ao millor, eu creo que se podería acordar que todos os concellos perxudicados, neste caso son 4, todos os concellos perxudicados fixeron, non sei, un escrito, un manifesto, algo, protestando polo Real Decreto 195/17, de alguna maneira, o sea, que se faga constar ou no corpo da súa proposta ou nunha petición, eu mellor creo que no corpo da... E se incluímos un punto solicitándolle aos concellos de Carnota, Mazaricos e Outes o apoio a esta proposta? Eu creo que sí. Algo así? O que leven ao pleno, que faga metemos un punto, un acuerdo plenario. Se insta a outros organismos, pois instar os concellos afectados a apoiar esta reivindicación. Pero sería un texto así. Eso facémolo así. Instar os concellos afectados a apoiar esta reivindicación. A apoiar esta reivindicación. E con respecto das firmas, pois facer constar que desde un grupo ou desde todos danos igual, o sea, que nos subemos todos, isto non é cuestión de uns nin de tal, que queremos deixar de manifesto a actitude, a solicitude de 2.700 veciños de Muros que a súa protesta pola supresión do rexistro. Bueno, pois se lle parece podemos poñer na exposición de motivos que se están adoptando varias medidas e unha delas foi unha iniciativa do Partido Socialista, non hai ningún problema que se saiba, de recoller asignaturas na que se acadaron 2.700 votos. Na exposición de motivos. O que nos interesa é que o que se faga quede resultado. Pois facémolo así, entón. Venega. Eso como quedaría redactado, perdón? Quedaría na exposición de motivos, quedaría que dende Muros, porque se poñemos dende o Concello parece que é o goberno municipal, e neste caso non foi, no tema das firmas, poñemos que dende Muros están adoptando varias medidas e unha delas foi a recollida de asignaturas promovida polo Partido Socialista na que se acadaron unhas 2.700 asignaturas que se dirixiron ao Ministerio ou a Dirección Xeral e que se van dirixir a FEGAM e que se van dirixir a FEGAM, se vos parece, tal cual, así. Tal cual foi, vamos. Iría despois de as medidas adoptadas con respecto, que quería saber exactamente. En que lugar? Pois eu creo que xusto antes dos acordos, xusto antes de, por todo o exposto, proponse ao Pleno da Corporación Municipal como último párrafo. Si vos parece ben. Entre as medidas... Dende Muros están adoptando... Dende o Concello? Dende o Concello non, dende Muros están adoptando varias medidas e unha delas foi unha recollida de asignaturas promovida polo Partido Socialista na que se acadaron unhas 2.700, algo así. Dirixidas á Dirección Xeral e a FEGAM. Unha delas foi unha recollida de firmas. Unha recollida de asignaturas promovida polo... Unha recollida de firmas, o número... Pero o número non sabemos. 2.700. Xa. Sí, porque as contamos nós e presentamos a isto. Ten unha entrada en un organismo oficial, convertese en un documento público e se é mentira, pois... Aquí ten o sello do PSOE. Abaixo de todo, se mira aí. É que non se ve na foto todo. Pero non pasa nada, podemos unha recollida de asignaturas que o propio Grupo Socialista manifesta ser en alrededor de 2.700 dirixidas ao Ministerio e a FEGAM. Unha recollida de asignaturas que o Grupo Socialista manifesta ser en unhas 2.700 e así xa non hai lugar a suspicacia nin a problema. Non, o escrito que aportamos e aquí abaixo, señora alcaldesa, trouxe porque queremos entradas. Manifesta por escrito. Non traía. Este é un selo. Manifesta por escrito. É un selo da Ministerio de Facenda. Claro, é que aquí non se ve, Aquí debaixo. Pero igual, non pasa nada. Eu o que vexo aquí é o sello do PSOE, nada máis. E abaixo, Inés, o de abaixo? O sello electrónico. Pequeno. Claro, que miraba o sello, como dixo, ten un sello a letra pequena, hai que ler a letra pequena. Sí, ten un sello electrónico, sí, claro. Vale. Manifesta por escrito son unhas 2.700. Sí.
Deixámoslo así, entón. Entón quedan as dúas cousas incorporadas. Vale, moitas gracias. Venega. Ben, nada máis decir que eso, que estamos en contra da supresión deste rexistro. Bueno, contestándolle a portavoz do Partido Popular cando di que a xente se desespera e vai facer o trámite a outros sitios, penso que iso é mentira porque ela poderá facelo, pero hai xente que ten 70, 80 anos que non dispón de coche e ter que moverse a Corcubión non lle é moi cómodo. Entón, eso, nos estamos loitando polo benestar dos nosos veciños. E penso que suprimindo este rexistro que non se acadará. Nada máis. Moi ben. Bueno, pois, dende Compromiso por Galicia apoiamos tamén esta iniciativa. De feito, traemos a proposta dende a Alcaldía porque entendemos que non hai ningunha xustificación razonable para esta modificación. Non beneficia en nada a cidadanía e a única persoa que beneficia esta reestructuración ou reorganización é o registrador ou a registradora que lle permite manter ingresos. Entón, non entendemos esta reordenación. Si realmente queren modificar algo e axudarlle en algo a cidadanía, sería máis comprensible, máis entendible que fixeran outro tipo de reestructuración, como se solicita aquí, por exemplo, unha agrupación persoal en lugar de funcional, co cal a cidadanía non notaría absolutamente nada e unha mesma persoa atendería 2 rexistros, pero cada un dos rexistros como tal. Ou unha reorganización na que se fixera outra distribución territorial dos lugares afectados o que lles corresponde cada rexistro, de xeito que non obligaran a unha persoa de Esteiro a ir a Corcubión a casi unha hora de distancia, habendo outra aquí que lle queda moito máis cerca. A distribución territorial sería máis entendible que realmente beneficiaría, non? Entón, eu creo que, bueno, preguntándose a quen beneficia esta reorganización, creo que xa hai motivos sobrados para opoñerse e, sobre todo, o interés de todos, que además quedou claramente de manifesto, tanto aquí todos os grupos que forman a corporación como na reunión con profesionais, quedou de manifesto co importante que en Muros se manteñan todos os servicios que prestan na actualidade esta oficina. Así que, sin máis, se vos parece, pasamos á votación. Votos a favor da proposta? Unanimidade. Ben, o terceiro punto da orde do día é unha moción do Grupo Socialista relativo á construción do edificio do Xulgado, moción que foi tratada en comisión informativa e na que o Partido Popular presentou unha emenda que foi aceptada polo Partido Socialista. Quere ler vostede a moción? Bueno, pois, moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa á resolución da Xunta de Galicia onde aparca a construción do edificio do Xulgado de Muros. O Concello de Muros, co goberno do Partido Socialista, durante o goberno do bipartito PSOE-BNG na Xunta de Galicia, atendendo as necesidades da poboación de Muros e, en concreto, a pelexa que durante moitos anos estamos a sufrir os muradáns, aprobouse e dotouse de consignación orzamentaria a construción dun edificio para a ubicación do Xulgado de Muros. Redactouse o proxecto de edificación e, por o Concello, adquiríronse os terreos poñendo os mesmos a disposición da Xunta de Galicia para iniciar ese edificio de xulgados. Tan pronto como entrou no goberno da Xunta de Galicia o Grupo Popular non dubidou un minuto en paralizar o dito proxecto de construción desviando os cartos para outras cousas, cartos que non se investiron no noso Concello. Despois, desde o Goberno de España, o señor ministro, en aquel intro, o señor Gallardón, non se lle ocorre mellor cousa que propoñer unha modificación da lei de planta, o que levaba, entre outras cousas, a alonxar a xusticia dos veciños, pois propoñía pechar un número elevado de sedes judiciais para trasladalas ás capitais de provincias. Por suposto, en ese paquete de supresión de xulgados encontrábase Muros. Problema que se foi solventando coas múltiples protestas de particulares, colexios de abogados, colexios de procuradores de toda España e, máis concretamente, no caso que nos ocupa de Galicia e, finalmente, cesando o señor Gallardón como ministro de Xustiza.
Pois parece ser que non acabou o ataque ao noso Concello en relación cos dereitos dos cidadáns e a proximidade da xusticia, pois estes días coñecemos pola prensa en boca do director xeral de Xusticia da Xunta de Galicia, do Juan José Martín Álvarez, que o goberno do PP acordou suprimir a muros do Plan de Infraestructuras Judiciais, aprobado en 2009, suprimindo así mesmo a construción do edificio do Xulgado de Muros, argumentando que en esta demarcación non hai unha previsión de aumento de demanda e o servicio ubícase no Concello dun xeito digno para cumprir a súa función, sustituindo esta inversión por novas inversións e melloras nos xulgados de Villagarcía, Cambados e Vigo. O señor director de Xusticia non se preocupou de informarse cal era a situación do xulgado no edificio do Concello de Muros, ni tampouco de como eran esas previsións que ele apunta, porque se informara, seguramente se enteraría de que o único xulgado de Galicia que non ten videoconferencia, non hai funcionarios de servicio de notificacións, non hai local para rodas de recoñecemento, o local dos abogados tense que ubicar en parte das instalacións do Concello. Todo iso por non haber sitio físico, además de ter que compartir de xeito moi incómodo o arquivo definitivo, así como o lugar para guardar as pezas de convicción, deixando moito que desexar co que marca a lei, e considerando que no ano 2016 o número de asuntos que entraron para o seu trámite ascendeu a 1437, sin persuicio dos que siguen en trámite, co cal non só se necesita un edificio que cumpra cas necesidades que apuntamos, senón que además necesitaríamos un xulgado número 2. Por isto, propoñemos ao Pleno da Corporación de Muros que se requira a Xunta de Galicia na persona do seu director xeral para que o Concello de Muros siga incluído no Plan de Infraestructuras Judiciais aprobado no ano 2009, con todas as prerrogativas e beneficios que lle correspondan. Que se recupere a partida orzamentaria, así como o proxecto que consta no Departamento de Xusticia da Xunta de Galicia, e se acorde iniciar o edificio para o cual estaba destinado, dotando o mesmo de infraestructuras e servicios que constan en todos ou case todos os xulgados de Galicia, por ser necesarios para o digno exercicio da xusticia, por ser un dereito de todos e todas as muradáns, e que se asigne outro funcionario ao xulgado de Muros porque carecemos de un funcionario máis. Estamos de acordo ca adenda do Partido Popular, que pide que o Concello de Muros se dirixe á Xunta de Galicia para que se contemple a construción dun edificio judicial e que se garanta as dotacións de todo tipo necesarias para un axeitado funcionamento da Administración de Xusticia no Partido Xudicial de Muros, en especial en este exercicio 2017 se dote dun equipo de videoconferencia ao Xulgado de Muros. Partido Popular. Bueno, non era unha adenda, era unha emenda á súa proposta, porque non existe ningunha resolución da Xunta de Galicia na que se diga que non se vai a facer o edificio do xulgado de Muros. Non existe. O Plan de Infraestructuras Judiciais segue a contemplar a construción de edificio en Muros. Se ben é certo que, como vostede ben dixo, se priorizaron outras actuacións seguindo os criterios marcados polas memorias do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Nós o que sí consideramos necesario é que se contemple a construción dun edificio judicial, creemos que é importante que se faga e que se manteña o servicio en condicións dignas e tamén creemos que é importante que neste mesmo exercicio se lle dote dun equipo de videoconferencia, porque, bueno, as rodas de recoñecemento pódense facer no cuartel, que ten instalacións suficientes para eso, e o servicio de notificacións creo que está funcionando, que hai un funcionario que notifica. Tamén nos parece ben que se lle dote de outros funcionarios, sei que fai falta, pero como o Concello sigue incluído no Plan de Infraestructuras Judiciais, o que lle propuxemos é a proposta de acordo que sería que o Concello de Muros se dirixa á Xunta de Galicia para que se contemple a construción dun edificio judicial e que se garantan as dotacións de todo tipo necesarias para un axeitado funcionamento da Administración de Xusticia no Partido Xudicial de Muros e, en especial, en este exercicio 2017 se dote dun equipo de videoconferencia ao xulgado de Muros. A isto se engadiría o que se asigne outro funcionario ao xulgado de Muros, que foi no que quedamos na comisión. Está? Sí. Partido Socialista. Bueno, o que quedamos na comisión foi pedir un funcionario máis, que efectivamente pareceme ben que se mete dentro da nosa moción, porque a petición é nosa, e pareceme ben que se fixera constar, claro, lóxicamente.
Tampouco nos importaba que a petición do Partido Popular se fixera constar tamén na moción como un acordo da Comisión Informativa, parecenos ben. Que Muros necesita unha infraestructura, sí. Que Muros ten servicio de notificacións? Non, non ten. O sea, o que non pode ser é que en todos os xuzgados da comarca haxa un servicio exclusivo que ten unha oficina con 2 funcionarios para facer notificacións, non há xente judicial como no ano 60, que é a que está facendo as notificacións, e que ahora non as fai porque desde entre os recortes do Partido Popular recortaronlle os gastos de desplazamientos e traslados. Co cal, se ten que facer unha notificación a unha persoa que está en non sei onde, por decir un sitio, ela non vai poñer o seu coche. Entón, como non lle pagan dietas de que se outro recorte do Partido Popular, pois non se fan as notificacións. O sea, que aí tamén erra, señora Inés. Facémolas nós, os procuradores. Vale, pero facémola porque non hai servicio de notificacións. E creemos que Muros ten o mismo dereito que ten calquer outro sitio, exactamente o mismo. Entonces non facemos máis que reclamar os dereitos dos veciños de Muros. O sea, os veciños de Muros chegan a calquer institución, o Concello, o Xuzgado, o Rexistro, e queren que os atendan como se atenden os de Madrid ou os de Salamanca. Exactamente igual. O sea, por ser de Muros, decir, a ver, que os faga a xente judicial. Non, señora, nós temos dereito a eso e reclamámolo. E entonces non estamos de acordo nos recortes que se están facendo. En concreto, di vostede que en ningún lado está posto eso, e non se está posto ou non, pero na televisión saleu. O señor director de Xustiza dixo na televisión, o sea, non sei, se o inventou, o mellor tamén é unha invención, como que lle dixo Rajoy ou outro, aguanta, tamén pode ser unha invención, non sei, pero que o dixo na televisión seguro, e que non hai partida tamén seguro, porque os nosos compañeros preguntaron en Santiago e a partida volou, que é verdad, priorizaron outras cousas, priorizaron poñerse calefacción a Vía García, priorizaron poñerlle funcionarios a non sei quen, priorizaron cambiar os equipos informáticos de non sei onde, cando Muros estamos así achicados e, dende logo, vostede tamén non sabe, porque estamos compartindo o arquivo. E iso é complicadísimo, porque o sitio do arquivo é a última planta do Concello e non hai nin para o Concello nin para o xuzgado. E digo aquí, e parece unha cousa así que non sona nada, pero pensar que están as pezas de convicción en un sitio onde non hai seguridade é unha barbaridade. Entón, iso todo, eu creo que os veciños de Muros temos dereito a funcionar como funciona a videoconferencia, a todo o que a lei marca, porque además está regulado perfectamente, e que non sufrir sempre nós, sempre Muros. O sea, a Xunta de Galicia non mira para Muros para facer carreteras, non, mira para Muros para quitarlle o rexistro, para quitarlle o xuzgado, para iso todo, para o que mira para Muros. Que se ríe, a mí non me fai gracia ninguna porque sufrímolo todos os veciños. A usted non lle interesa porque non traballa en Muros, pero os que vivimos e traballamos en Muros sí nos interesa. Sobre todo os que traballades en isto. En eso, claro, por suposto que sí. Venega. Nós decir que estamos a favor de mellorar todos os servicios públicos e, por suposto, tamén a xustiza. Consideramos un agravio por parte do Partido Popular o facer desaparecer esta aportación que era de 2009, que nos di desaparecer esta aportación do Estado que estaba comprometida para este proxecto. Dende 2009, non te dixistes que o retrasaron, pero que de 2009 son casi 10 anos. Era un plan de infraestructuras judiciais 2009-2000 non sei que. Si, 2030. Bueno, así como tamén desapareceu a aportación para a remodelación do Paseo Marítimo de Esteiro, entre elas moitas cousas. Por outra parte, vemos que deslocalizar o xulgado da Casa do Concello tamén repercuta tamén en que se poidan dotar máis oficinas para os distintos organismos locais, podendo centralizar así a xestión nun único edificio administrativo e mellorando a eficiencia e a comunidade para a cidadanía. E nada máis que dicir. Vale. Partido Popular. Non me acabei de enterar se aceptan a emenda ou non. Sí, xa dixemos na comisión. Aceptamos. Por iso, pero como agora non acabei de entenderlle moi ben o que dicía, pois nada máis que decir, se aceptan a emenda, nos, claro que queremos que o Concello teña xulgado e que teñan condicións e en eso vamos a traballar. Partido Socialista, algo máis que engadir? Nada máis. Non, que Venega? Nada máis. Bueno, pois pola nosa banda Compromiso estamos de acordo en que se construa un edificio do xulgado
E en muros, porque a verdade que as instalacións que están na actualidade non nos parecen unhas instalacións dignas, nin para as persoas que traballan ali, nin para as persoas que van ao xuzgado a distintos trámites. Entón, parecenos necesario que se construa un novo edificio. E de xusticia, ademais. Pasamos a votar, entón. Votos a favor? Vale. Bueno, seguinte punto, punto número 4, é un recoñecemento extrajudicial de créditos 1-2017. É o mesmo recoñecemento extrajudicial que veu ao pleno de febreiro. Son facturas que suman un importe total de 176.531,86 euros que traemos para consideración da aprobación do pleno do Concello de Moros. Xa o mes pasado informaba de isto, de por que o traemos, de que ten que ser o pleno quen aprobe estas facturas, de por que non se aprobaron no seu momento, quedáronse sin crédito nas súas respectivas partidas. Xa explicábamos o mes pasado que o presuposto é unha previsión de ingresos e gastos e, como tal previsión, ás veces esas non se corresponden coa realidade e foi o caso. Isto é o resultado, como explicaba tamén o mes pasado, de un proceso de depuración. Agardamos que sexa o primeiro e o último recoñecemento extrajudicial deste ano 2017. Pensamos que así vai a ser, permitiría pagar facturas importantes. Estamos falando de, a maioría delas son facturas de suministración eléctrica e hai algunhas, como xa recordábamos no pleno do mes pasado, hai 3 do mandato anterior, unha do ano 2012, outra do 13 e outra do 14. Entón, bueno, indicar que é necesario poder aprobar estas facturas para lle pagar a estos proveedores. Preguntaban na comisión informativa se iniciáramos o expediente de contratación da suministración eléctrica, xa ali lle informábamos que non o iniciamos. O que se fixo foi solicitar de informe á FEM, porque se está valorando a posibilidade de facelo a través da FEM. E hai dúas posibilidades, pero para outra sería necesario ter antes pagadas estas facturas para poder ir a outro procedemento, iso ou a FEM. E estamos valorando esa posibilidade no caso da suministración eléctrica. Intervencións, Partido Popular. Bueno, xa como tamén lle comentamos no pleno do mes pasado, esta é exactamente a mesma proposta que trouxeron, xa lle manifestamos a nosa opinión e xa vamos a reiterar. As facturas de electricidade teñen un reparo de intervención que hai meses que lle ven advertindo da necesidade de iniciar un procedimento de contratación, que dio informe de intervención do mes de febreiro que aínda non se iniciou, e tampouco que nos sepamos ou que nos transmitiran se está a traballar na elaboración dun orzamento para este exercicio. Aprobarlles este recoñecemento suporía darlles carta blanca para que sigan actuando desta forma que vostedes saben tamén como a nós que non é a correcta. Esta forma de aprobar pagos é un procedimento excepcional ao que están recurrindo como se fora a forma habitual de pago. Insistímoslle en que teñen que facer o orzamento e teñen que cumplir coa legalidade. A comisión informativa non acudiu o concelleiro da área, que ao mellor se nos podía contestar o que lle preguntamos, que vostede non sabía se se iniciara ou non se iniciara, preguntoulle o secretario. Nós, cando vimos que traían de novo este recoñecemento sen cambiar ninguna coma, pois, bueno, pensábamos que era que avanzaran algo no procedimento de contratación do suministro eléctrico ou que nos iban a traer un avance, un borrador dos orzamentos, pero foi unha mera ilusión. Nos gustaría tamén resaltar ou saber por que o concelleiro de área non está presente na comisión, que se supón que é o que leva o tema. Nós non entendemos, supoñemos que nós, nin ninguén que faga máis dun ano que nos digan que están traballando no orzamento e non vexamos ningún resultado dese traballo. Non sei se é porque nos está contando un conto ou unha mentira ou porque é unha pura cuestión de capacidade. Comentou vostede, xa que estamos falando tanto do Goberno do Estado, que parece que se vai a organizar aquí, dicía que tamén Rajoy estaba traballando con un orzamento prorrogado.
Hombre, Rajoy estaba traballando co orzamento prorrogado que fixo un goberno que presidía el. E bueno, non nos parece que sea comparable. A impresión que nos temos, señor Alfonso, é desde que o PSOE lle regalou a alcaldía, pois vive vostede nunha nube e ten que baixar os pés a terra e poñerse a traballar por este concello, que é o que reclaman os veciños e o que todos esperamos. Rematou. Rematei. Partido Socialista. Bueno, pois nós xa manifestamos e xa anunciamos o noso voto en contra na Comisión Informativa e non por nada, sino por mera coherencia. Usted, cando fomos á Comisión Informativa, anunciou que non había ninguna modificación, ningún cambio, que era exactamente o mismo que trouxo no pleno pasado, o cal nós, desde o noso grupo, non o entendemos moi ben, porque se a vez pasada se votou en contra porque non estábamos de acordo na forma de traelo e non nos dou ningunha cousa nova, ningún aliciente, non entendemos como se volva a traer da mesma maneira, sin modificar ninguna sola coma. Creo que no pleno pasado, creo que o concelleiro de Facenda decía que eran as últimas facturas que se iban traer para aprobar de forma extrajudicial. Non son as últimas, porque a nos constanos de que hai facturas sin pagar que van ter que vir da mesma maneira, e entonces tamén, visto ao reparo da señora interventora, pois creemos que non debemos aprobar estas facturas e a ver se eso sirve de motivo ou de aliciente para que se poñan a facer o presuposto, porque creemos que o presuposto está sin facer e sin iniciar siquiera. Venega. Ben, nos anunciamos, bueno, eu anuncio que igual que o mes pasado vou a votar a favor. Ao BNG preocupanos moito a situación na que queda o Concello agora mesmo sin secretario, sin interventora. Pensamos que entre todos debemos buscar solucións que axuden a funcionar con axilidade o goberno municipal e salir do colapso no que se atopa. Os orzamentos no pleno pasado dixestes-nos que iban a presentarse prontamente. Agora, sin interventora, gustaríanos saber como vai a funcionar isto, como vai a ir. Nada máis. Partido Popular. Pois non temos máis que comentar. Xa dixemos que teñen que espabilar e poñerse a facer as cousas que teñen que facer. Entre elas, pois, o orzamento. Partido Socialista. Que queremos ver o orzamento canto antes en riba da mesa. O mesmo. Moi ben, bueno, en canto ao orzamento, como xa saben, que se comentou na Comisión Informativa, este mes houbo cambios no Concello, se marchou a interventora e o secretario lle deron traslado. Eso fixo que o orzamento que está moi avanzado, pois tivera que quedar en riba da mesa. Agardamos que se poida incorporar en breve de novo a interventora, a ver se lle permiten acumular o novo destino con este de aquí e poder seguir co orzamento que está prácticamente rematado para poder presentarlle aos grupos da oposición e poder recoller as aportacións que fagan. E iso é así. Neste tempo o que fixo intervención pois foi o que xa levaba facendo todo o tempo, darlle prioridade a outro tipo de actuacións, e de feito ten prácticamente rematada tamén a liquidación do 2016. Creo que estaba pendente de colgar ese mesmo mañán, non? Mañán ás 10, a cola. Bueno, pois no Departamento de Intervención, cos recursos humanos que temos agora mesmo, pois é todo o que se pode facer. E con respecto ao recoñecemento extrajudicial, pois bueno, se se aproba estupendo, e se non, pois o que comentaba o mes pasado, non? O que non vai a facer o Concello vai a ser pechar o alumeado público ou pechar instalacións municipais porque se rematou a partida e non queda crédito para pagar as últimas facturas debido aos imprevistos e as cousas que surdiron ao longo do ano. E como moi ben sabe ademais a portavoz do Grupo Socialista, o recoñecemento extrajudicial ás veces é inevitable. De feito, no seu mandato se teñen aprobado moitos recoñecementos extrajudiciais, moitos, e nós nunca se nos pasou pola cabeza impedirlle aos proveedores do Concello de Muros que cobraran porque se fixera fora de tempo. Nunca votamos en contra dun recoñecemento extrajudicial, nunca, aínda que diga que sí. E entón, bueno, deixámolo a consideración e responsabilidade de cada concelleiro e concelleira da corporación
que os nosos proveedores poidan cobrar ou non o que o Concello lles debe, que ademais son facturas que están comprobadas, son suministros e obras que efectivamente se fixeron e suministraron, e igual que comentaba no pleno do mes pasado, non pagar estas empresas significa que o Concello pode incurrir nun enriquecimento injusto que tampouco pode ser. Así que pasamos á votación. Votos a favor da aprobación do recoñecemento extrajudicial? Votos en contra? Vale, pois queda rexeitado. Pasamos ao punto número 5, que é unha moción do Grupo Socialista, que quedará igual que a anterior do Grupo Socialista, pendente do mes pasado, en este caso unha moción con motivo do día 8 de marzo. Sí. Pusemos de solo urxente, votouse en contra urxente porque non é urxente e agora estamos no día 30 e traemos a moción do Día Internacional das Mulleres. Bien, pero vámonos ler porque nós non coñecemos ningún manifesto que se fixera desde o Concello. Conmemoramos o 8 de marzo de 2017 como Día Internacional das Mulleres, co carácter reivindicativo que esta conmemoración supón. Este ano temos pouco que celebrar porque a desigualdade social medrou. España é o segundo país da Unión Europea despois de Chipre máis desigual. O goberno de Mariano Rajoy usou a crise económica como excusa para desmantelar as políticas de igualdade. Rajoy gobernou até agora en contra das mulleres, fulminou tantos organismos como políticas específicas de igualdade, recortou e suprimiu subvencións para a formación da igualdade. A reforma laboral que hai que derogar supuxo a reducción de postos de traballo no sector público, o reparto desigual do emprego no mercado laboral, a precariedade, a temporalidade e o emprego a tempo parcial das mulleres que levan un significativo recorte na prestación por desemprego e reducións nas pensións. Todo iso supón un enorme retroceso en dereitos da ciudadanía e das mulleres. Dende que o goberno PP, o goberno de Rajoy, recortou un 47,6% con respecto aos orzamentos de 2009 en políticas de igualdade e na loita contra a violencia de xénero. España creceu un 23% según o FMI no número de persoas en risco de pobreza ou de exclusión social. Son fundamentalmente mulleres e novas. Perdéronse 25.000 postos de traballo femininos. No sector público, a destrucción de emprego feminino alcanza o 72%. Por primeira vez en 40 anos está a caer a poboación activa femenina. Tras a reforma laboral, perdéronse 133.000 empregos, dos cales o 60% do emprego asalariado feminino. A perda de emprego feminino triplica a perda de emprego masculino. Dende que o goberno PP intensificouse a destrucción do emprego feminino indefinido, un 68%. O paro feminino rexistrado aumentou ata alcanzar o 51,5%. España atópase no 7º lugar da Unión Europea con maior brecha salarial. A 1 de xaneiro de 2017, a pensión media dos homes era 1.223,73 euros ao mes, frente a 770 euros da pensión media das mulleres. Xunto a expulsión das mulleres do mercado laboral, a precarización das condicións laborales e a temporalidade das mulleres que teñen emprego está o aumento da brecha salarial. O Partido Popular non realizou ningún tipo de políticas de conciliación. En España, as mulleres traballan 21 horas semanais máis que os homes no traballo doméstico. O 82% das persoas coidadoras principais dos nenos e nenas de 0 a 3 anos son as nais, o 7,5% as aboas e só o 4,8% os pais. Frente a un goberno do Partido Popular que fixo recaer sobre os ombros das mulleres a parte máis dura da crise e o deterioro do mercado laboral, o PSDG-PSOE aposta pola paridade, pola corresponsabilidade, por eliminar a brecha salarial, pola equidade no emprego das mulleres que poña fin á precarización das súas vidas. Apostamos por combater a trata de seres humanos con fins de explotación sexual, para defender os dereitos sexuais e reproductivos, e especialmente polo dereito das mulleres a unha vida libre sin violencia. O obxectivo perseguido é o de recuperar o emprego perdido das mulleres, equiparar os permisos de paternidade e maternidade para avanzar na corresponsabilidade, no reparto das tarefas de coidados, reducir a brecha salarial, fortalecer os servicios públicos e racionalizar os horarios.
O PSDG-PSOE garantirá a igualdade de mulleres e homes no acceso, mantemento e promoción no emprego. Eliminará a brecha salarial entre mulleres e homes. Para iso potenciarase as inspeccións de traballo e incrementarase o réxime sancionador. Reporemos e dotaremos suficientemente as partidas orzamentarias que se foron recortando nos últimos anos, especialmente os recursos destinados á prevención contra a violencia de xénero, a recuperación integral das víctimas e a súa asistencia social, dependente tanto das comunidades autónomas como dos servizos da proximidade dos concellos. Este 8 de marzo, as mulleres e os homes socialistas acompañaremos as organizacións sociais e feministas nas movilizacións en defensa dos dereitos e libertades das mulleres que se celebrarán en todo o territorio. Un ano máis, reiteramos o noso compromiso en defensa da igualdade entre mulleres e homes e facemos un chamamento a toda a ciudadanía, ás institucións e as organizacións para que se sumen á conmemoración do Día Internacional de Mulleres. Ante o aumento da desigualdade nos últimos anos, o desmantelemento das políticas de igualdade, a deteriorización do mercado laboral e os sucesivos recortes do estado de benestar, o Grupo Municipal Socialista presenta diante do Pleno para a súa aprobación a seguinte declaración institucional na que insta o Goberno de Estado a repoñer todos os recursos recortados en políticas de igualdades e na loita contra a violencia de xénero, reforzar a prevención en violencia de xénero e facer especial hincapé en evitar a violencia nos mozos. Posta en marcha nos xulgados especializados en violencia de xénero o acompañamento xudicial personalizado para facer accesible a información ás mulleres vítimas de violencia de xénero sobre o itinerario e o procedimento máis seguro no seu percorrido xudicial desde o momento no que se pon a denuncia ata o final do proceso. Repoñer os organismos e políticas específicas de igualdade desmanteladas. Derogar a reforma laboral. Derrogar a lei de racionalización e sustentabilidade da administración local. Retirada do anteproxecto de corresponsabilidade parental. Mantemento da lei actual de saúde sexual e reproductiva e interrupción voluntaria do embarazo en todos os seus termos, incluída a regulación para as menores de idade. Promover unha lei de igualdade salarial entre homens e mulleres que garante de forma real e efectiva tanto a distribución social dos traballadores domésticos como a retribución para o desempeño dun traballo de igual valor, removendo todos os obstáculos, acceso, formación, promoción, conciliación que o dificultan. O manifesto xa está aportado e deixámolo, non? Porque... Sí. Vale. Partido Popular. Vai facer a intervención co permiso da presidencia a miña compañeira. Bueno, nós pensamos que reiterar un compromiso en defensa da igualdade e facer un chamamento para sumarse á conmemoración do Día da Muller non é suficiente. En este caso, é para nós demagoxia pura. E presentarlle ao Pleno de Muros unha proposta para derrogar a reforma laboral ou incrementar as sancións laborais, por exemplo, pois como que é moi grande, pero bueno, verdadeiramente hoxe podía estar Rajoy aquí, que igual é o protagonista do pleno. Nós pensamos que deberíamos tratar de avanzar na igualdade con medidas e con propostas máis concretas, asumidas por todos ou pola maioría. Somos conscientes de que o ámbito local, é o marco idóneo para a promoción e xestión de servicios que faciliten a conciliación. Por iso pensamos que sería máis útil que entre a Xunta e a FEGAM acadaran un pacto pola conciliación e a corresponsabilidade, dotando os concellos de recursos precisos para leválo a cabo, e non unha proposta tan amplia e tan demagóxica desde Pleno de Muros. Partido Socialista. Bueno, a nós iba a dicir que nos chama a atención que se presente unha moción en defensa das mulleres e que lle chamen demagoxia. E por encima que diga unha muller. Parécenos un pouco forte. Eu non a interrumpín. Vale, bien. Parécenos un pouco forte que desde unha muller sala que é unha demagoxia pedir os dereitos das mulleres. Dereitos que non os ten que pedir Raxoi, temos que pedir todos. Non ten que vir Raxoi. Se ven Raxoi a pedirlo, estamos tocaos de lala, porque o único que fixo foi recortar e recortar e recortar. E que calquer ámbito, calquera sede vale e é válida para pedir e reclamar os dereitos de quen sexa, neste caso das mulleres, e eu síntome moi orgullosa de estar aquí reclamándos, desde logo, non me parece ninguna demagoxia. Paréceme que todo canto se faga, esa proposta que fai vostede de que cheguen a un acordo a Xunta e a FEGAN, paréceme moi ben, a Xunta, a FEGAN, o Goberno de España, todo o mundo.
que se sume todo o mundo, pero que sea positiva e que vala para algo. Eu non teño datos actuais, non sei o que pasou estes 2 anos, pero os anos anteriores, voulle dicir o que pasou desde a Xunta de Galicia para fomentar a conciliación, para fomentar a axuda aos dependentes e para a axuda nos fogares, para todo eso. Digo o que pasou, pois que desde a Xunta de Galicia o recorte foi casi, no Concello de Muros, do 60%. Iso foi o que pasou aquí. Co cal, non sei se lle parece a usted demagoxia ou se lle parece, non sei o que lle pode parecer, pero o recorte do 60% da Xunta de Galicia, eso a miña compañera de Servicios Sociais pode dicir. Volvo a repetir, non sei se en estes 2 anos o señor Feijóo e o señor Rajoy o pensaron, fixeron un examen de conciencia e volveron a... Pero creo que non, creo que a cousa sigue para atrás a marchas forzadas. Estamos vendo todos os días, por desgracia, que a xente que ten pedida a axuda de dependencia, cando lle chega a carta, os que lle chegan están enterrados. Iso é o que estamos vendo todos os días. O sea que me parece moi forte que desde calquer lado se defendan esas políticas. Eu creo que o que temos que defender desde Muros, creo que o Concello de Muros tamén é quen de defender os dereitos das mulleres e de poñer os medios necesarios, porque a min constame que desde o Concello de Muros non solamente é necesario, sino que hai casos moi puntuales, gracias a Dios que son puntuales no Concello e que non son moi abundantes, pero cada día son máis, donde sí se necesita dunha política municipal, donde sí se necesita un apoio desde aquí. E eu estuve de alcaldesa e sei como funciona e creo que actualmente está funcionando da mesma maneira. O sea, non chegan as subvencións, non chegan os cartos, non chegan os apoios para esta, nin para as mulleres, nin para os dependentes, non chegan. Co cal, eu creo que todo o que se pida e todo o que se apoie pedindo e non se critique, se diga que é unha demagoxia que unha muller veña aquí a pediros, a defender os dereitos das mulleres, que se chame demagoxia. Parece moi forte. Nós seguiremos pedindo, señora alcaldesa, e somos conscientes que no Concello de Muros, se o pedimos no POS, pedimos que na partida do POS, que non podía ser, porque non sei por qué, pedímolo cada vez que temos oportunidade que na partida de servicios sociales se incremente esa partida, porque é moi necesaria no noso Concello. Non estou falando de Madrid, non estou falando de Santiago de Compostela, estou falando das mulleres de Muros. Venega. De todas as mulleres. Bueno, pero que Muros non pode pedir aquí... Está o Venega agora no seu turno. Cando decían, bueno, esta moción en principio presentábase polo Día da Muller, falando do 8 de marzo. O 8 de marzo xa pasou e a moción presentouse tarde. Pero, bueno, vendo contido, penso que isto non é unha loita polo 8 de marzo, isto é unha loita diaria, para todas. Falar de demagoxia, estou de acordo con Caridad, que falar de demagoxia neste tema é moi fuerte e máis que o diga unha muller. Pero, bueno, vendo os recortes do PP, no tema de igualdade, no tema de loita contra a violencia de xénero, non me esperaba menos. Nada, simplemente decir que vamos a apoiar a proposta, que nos parece moi correcta, o sea, todo o que pon o vemos ben, e decir que a revolución será feminista ou non será. E nada máis. Partido Popular. A miña exposición acabou, pero só quero dicir que non tarxeversedes as miñas palabras. Cada un ten a súa forma de ver as cousas, eu aí non me vou meter. Pero eu non dixen que era demagoxia que o que se pide nin que o pida unha muller. Eu tamén estou moi orgullosa de ser muller e creo que bastante peleo no día a día na parte que me compete. Digo que é unha demagoxia o argumentario desta moción. E repito, e manteño. Pero non o que se pide, nin que o pida unha muller, nin da forma que se pide. Se cada un de nós, na nosa parcela, de día a día, loitáramos pola igualdade, como permíteme que o diga, como loito eu na miña parcela, mellor nos iría a todos. Nada máis. Partido Socialista. A mí parece moi ben que loite vostede na súa parcela. Pareceme de maravilla. E, bueno, non esperaba outra cousa, pero escuitar que... Cada un sabe que loita na súa. Efectivamente, aquí non estamos falando do que loitamos cada un de nós, estamos falando dos dereitos das mulleres, que é moi distinto.
O sea, cada un facemos da mellor maneira que nos parece, pero os dereitos das mulleres estánse conculcando desde os gobernos. Eso non ten discusión ninguna. Se poña como se poña, ten as siglas do Partido Popular e vostedes están as defendendo. Pois que sepa que están defendendo o recorte dos dereitos das mulleres. Co cal, desde a súa postura a título personal, eso tamén sería moi importante que lle transmitir aos seus compañeros de partido. Decirse, mira, o Concello de Muros necesita apoios para que as nosas mulleres teñan o que lles corresponde, para que teñan unha casa de acollida, para que teñan dereito a alimentos, para que teñan dereito a poder ir a traballar, para que teñan dereito a poder deixar os seus fillos, para poder acceder ao mercado laboral, para cobrar o mismo que o resto das mulleres. Iso é o que temos que defender, independentemente de que poña PP, PSOE ou Pablito non sei que, iso é o que temos que defender. E vostede, e solamente ve unha rosa e se ponen nerviosos, pero é que nós temos moi claro, clarísimo, de que os recortes chegaron ao Concello de Muros co Partido Popular, sobre todo os servicios sociales. E temos claro, temos coñecemento de que é así. O sea, que os recortes chegaron en todos os ámbitos, en todos os ámbitos. Podemos justificar que se fixeron recortes de maneira xeral, sí, pero que non podemos justificar son que as prioridades nos recortes, iso é o que ten que facer un político. Un político ten que priorizar, e o que non pode ser unha prioridade no recorte nunca, e digo nunca, e encho a boca, é en contra das mulleres, nunca, nin dos máis inválidos, dos menos válidos, vale? Eso defendémoslo desde o Partido Socialista, e vos, ti poderás dicir que o defendes a título particular, pero a nivel político non o defendedes, porque unha persona que recorta desa maneira non pode dicir nun lado e ven a outra. Iso é o que vimos a defender nós, aquí, e defendémoslo aquí ou donde nos poñan, donde sea, vámonos seguir defendendo. As políticas sociales son políticas que o Partido Socialista e xente de izquierdas defendeas sin condición, e vos non. Benega. Veña, non. Mellor non te jodas. No. Bueno, pois o Grupo de Compromiso por Galicia apoiamos a moción do Partido Socialista e solo engadir por algunha alusión que se ten feito que o día 8 de marzo en este Concello se fixo un recoñecemento a todas as mulleres a través dunha homenaxe ás mulleres de maior idade de cada parroquia. Se leu ese día un manifesto que se pode ver en internet a través do CIM. Se fixeron actividades nos 3 colexios do Concello cos nenos, porque nos parece importante traballar esta temática cos máis novos, coesas personiñas de menor idade. E a obra de teatro desa semana tamén era unha obra de teatro vinculada ao papel da muller, concretamente era a obra de teatro Carmín e Boasa. Digo por alusións, vale? Pasamos á votación. Votos a favor da proposta? Abstencións? Vale. O punto 6 da orde do día son resolucións de alcaldía, están á súa disposición as actas da Xunta de Goberno do mes de febreiro e os decretos do mes de febreiro tamén. E o punto número 7 son mocións de urxencia. Algúnha moción de urxencia? Partido Popular? Non. Partido Socialista? Non. E BNG? Non. Entón pasamos ao último punto, que son rogos e preguntas. Partido Popular. Ben, en primeiro lugar, queremos dar conta de que por fin se convocou o curso de Lingua de Signos polo que preguntamos en varias ocasións, así que queremos dar as gracias ao Servicio de Normalización Lingüística e a área de Cultura do Concello, que foron os que se encargaron da súa organización, segundo nos ten manifestado vostede. Xa que saca a colación o acto do día 8 de marzo, que tivo lugar aquí no Concello, gustaríanos saber se iso foi un acto de compromiso por Galicia ou era un acto institucional.
porque en varias ocasións tivemos que recordarlle, señor Alfonso, que os actos institucionais do Concello non son patrimonio exclusivo do partido do goberno, e vamos a ter que recordarlle unha vez máis. A primeira vez pode ser un erro, a segunda xa, en fin, pero que pase da corporación de forma reiterada xa é un xesto de mala educación, de desprezo aos concelleiros e ao pobo de Muros, que a verdade, pois non nos esperábamos de vostede, hasta nesto está resultando ser unha decepción. Na acta da Xunta de Goberno do local do día 3 de febreiro apróbanse as bases reguladoras das subvencións para actividades culturais e deportivas no ano 2017. Queremos saber que foi o que pasou coas do 2016, porque non se convocaron. Supoño que sería polo cacao que se montaron coas subvencións nominativas que se esqueceron de convocar as dirixidas a entidades no ano 2016, pero nos gustaría que nos lo aclarara. Vemos tamén que o día 17 de febreiro apróbase por parte da Xunta de Goberno local e por parte tamén da Alcaldía, mediante un decreto, a solicitude de subvencións para un plan de sinalización de recursos turísticos. Gustaríanos sinalar que se vai a solicitar un proxecto de sinalización turística intelixente, que non sabemos moi ben en que consiste e en que se diferencia da outra solicitude que fai cos concellos integrados na RDR de Muros Noia, e tamén, se lle consta, que a sinalización turística que existe actualmente está, en algúns casos, a piques de caer a estrada, como, por exemplo, o sinal indicativo da igrexa de Santo Estevo da Villeira. Non sei se se van a dedicar a colocar sinais unhas por riba de outras, ou que é o que van a facer, que tamén nos gustaría que non lo aclarasen. Hai unha factura de técnicas enerxéticas integrales por importe de 2.420 euros que ten como concepto estudo e análise da facturación eléctrica de 5 anos en instalacións do alumeado público e dependencias do Concello de Muros. Gustaríanos saber cal ou cales son as conclusións de dito informe, se se propón algunha medida para conter o elevado custo que se ven abonando polo alumeado público ou algunha fórmula de contratación que resulte beneficiosa para o Concello, que non sea apagar o alumbrado, que era o que facía o anterior goberno, porque para eso non nos fai falta ningunha consultoría. Solicitan, engarzado con este tema, no Fondo de Compensación Ambiental, un proxecto de mellora de eficiencia enerxética no alumeado público segunda fase. Queríamos que nos concretara onde se vai a facer e en que vai a consistir. Vemos na resolución do Concelleiro de Facenda relativa ao expediente 407/2017 que o procedemento de aprobación foi por resolución telefónica, que non sabemos moi ben en que consiste esa modalidade. A ver se nos lo poden explicar tamén. No pleno anterior, e a raíz dos accidentes ocurridos no Peirao e no Recheo, pedímoslle que convocase a Xunta Local de Seguridade. Pensamos que hai dous temas importantes que se deberían tratar nesa xunta, un plan de emerxencias local, e os problemas de orden público que se veñen dando dende hai meses no Chalón e na Fonte Vella. Queremos saber se ten pensado convocala ou con decir que escoita o rogo que lle reiteramos considera que é suficiente. Non sabemos se haberá que esperar a que pase outro desgraciado accidente para que vostede se decida a actuar. Declarou vostede de forma reiterada neste pleno que xa estaban abonadas todas as subvencións nominativas do 2016. Non é verdade. Queremos saber cando teñen pensado pagalas. Tamén nos manifestou que o problema das clases de informática en Esteiro estaría amañado en breve. As clases aínda non se reanudaron. Vai facer algo a este respecto ou xa vai desistir e deixalo para o curso que ven. En ese caso, que é o que pasa ca xente que abonou a matrícula para este curso. No mes de xaneiro, a Axencia Galega de Infraestructuras notificou ao Concello que durante os días 14, 15 e 16 de marzo iban a proceder ao pago de xuros e xustiprezo correspondentes aos expedientes de expropiación forzosa polas obras na Estrada 400, Treito Muros Baxareiras, e na 550, Treito Muros Outes. Dita notificación foi feita con arreglo ao disposto no artigo 49 do Regulamento de Expropiación Forzosa, que indica que é a Alcaldía do Concello a que deberá notificar a cada un dos interesados a convocatoria para o pago.
Queremos saber por que non se fixeron esas notificacións, se vostede considera que as notificacións aos veciños se fan a través do Facebook e unha vez transcurrido o primeiro día de pago, e por que se está mentindo aos interesados dicíndolles que os tiña que notificar a Xunta. O bar de San Francisco está pechado xa hai algún tempo. Si renunciaron á concesión, o que problema é o que teñen ali. Si non teñen pensado facer nada, vai a estar pechado para a Semana Santa e a este paso, pois, supoñemos que tamén para o verán. Vostede fala moito de manter os servicios cando dependen de outros, pero cada cousa depende de vostede, non se move un dedo. Estamos a poucos días da Semana Santa e a parte do apaño provisional que fixeron no Paseo de Louro non se ven outras actuacións. O Paseo de Muros está desfeito, faltan máis de 40 árbores, aí están os ocos para ver e de paso para tropezar neles. Non teñen pensado facer ningunha actuación de limpeza nos camiños, nin no paseo. Detrás da Praza do Mercado hai un contenedor de obra que leva ali máis de 2 anos, segundo nos din os veciños. Non lle consta ao Concello. Hai moitísima xente que se está queixando do funcionamento do Departamento de Servicios Sociais, a parte da que está esperando por ese servicio. Sabemos que é un tema delicado e precisamente por eso debería ter máis dedicación pola súa parte. Non sabe o que pasa no servicio e ao parecer tampouco lle importa moito. Cando se vai a contratar máis xente para asistencia a domicilio, segundo se comprometeu vostede na aprobación do Plan Único da Diputación? Queremos tamén saber se van a solicitar un obradoiro de emprego e, de ser así, rogámoslle que valore a posibilidade de que se restauren e pinten os pés de ferro das farolas, porque están feitos unha porquería e sería unha pena que por puro abandono acaben sendo inútiles para a súa función. Acabamos de ver na prensa que nas augas da Praia do Virxe do Camiño baixa calidade. No mes de xaneiro do ano pasado propuxémoslle que adicara parte do PAI a solucionar os problemas dos bombeos, pero vostede non quixo e acabou renunciando a esa axuda que a Diputación puxo a disposición dos concellos. Dixo despois que iban a arranxar os bombeos con fondos propios. A parte de renunciar ao PAI e botarlle a culpa aos usuarios por tirar toallitas, fixo algo, executáronse eses investimentos. Cal foi a contía dedicada a este problema? Porque non vemos resultados. Hai uns meses puxemos no seu coñecemento o problema de acceso que teñen os usuarios do vado número 192 en Miraflores. Fíxose algo a este respecto? Ou é que non é capaz de conseguir que lle fagan caso? Hai tamén un par de meses que nos dixo que en canto remataran cos traballos de poda se poñían a limpar os camiños de Serres. Aínda non deberon de acabar de podar, porque non sei, non sabemos, porque xa non é tempo de podar. E por último, e finalmente, queríamoslle facer un rogo. Segundo as noticias que tivemos, o próximo mes de abril, a presidencia da Mancomunidade vai pasar a mans do Concello de Muros, é dicir, as súas, señor Alfonso. Hai uns días, mentres en Muros se celebraba unha reunión sobre o rexistro da propiedade, o portavoz do BNG asistía a unha reunión poética en Noia, cousa que non lle reprochamos, porque, sin duda, a poesía ten bastante máis atractivo que os asentos rexistrais. O conto é que a raíz desa visita a Noia, conclúe o señor García que a incapacidade da nosa alcaldesa é contagiosa, porque ve lixo tamén por Noia. Ela, en cambio, vostede cree que o que pasa é que vostede ten máis poder e se en Muros non se recolle a basura, pois en Noia tampouco. Nós, señor Alfonso, xa perdemos a confianza nos seus poderes, así que, ademais de desexarlle moita sorte nesa xestión que falta lle vai a facer, pedímoslle que sexa dilixente nesa tarefa que consideramos de importancia capital para todos os concellos da comarca, pero sobre todo para o noso. Está o pueblo que dá pena desde Esteiro hasta Louro. Xa sabemos que é un problema da mancomunidade, xa sabremos que están os camións avariados, pero creemos que se pode facer e se debe facer algo máis con eso. Está.
Bueno, con respecto ao 8 de marzo, os actos do 8 de marzo, en ningún momento se mencionou en ningún deses actos o nome de ningún partido político, en ningún momento. E a eses actos estaba igual de convidado todo o mundo, pertenecera ou non a esta corporación, sea ou non sea concelleiro ou concelleira. Para todo o mundo igual. Era polo Facebook. Bases de cultura e deporte. Tono. Cando se prepararon as bases de cultura e deporte, o problema principal era justamente ese, o que dicía vostede. Hai moitas asociacións que presentaron, incluso as culturais ou as nominativas, que as presentaron mal. Entonces, o problema que viña era que a intervención non autorizaba que se presentaran facturas posteriores ao proxecto. Non, convocáronse despois. As de 2016? Non, as de Deixe que lle conteste. As do 2016 eran para justificar facturas anteriores á convocatoria do proxecto. A intervención que se dixo foi que a subvención convócase para proxectos futuros. Eso foi o que se fixo, nada máis. Ti abres unha subvención en base ao que vas a facer, non ao que xa fixestes. Xa, e que pasou no 2016? Pois que non se convocaron a tempo. Nin a tempo, nin a destempo. Non. Non se convocaron. E non se van a convocar. Con respecto ao plan de sinalización de recursos turísticos, explicas yo ti, Quintela. Do que menciona que o acordo figura na Xunta de Goberno Local, unha liña de axudas de turismo dirixidas onde caben varias posibilidades. A que se solicitou é sinalización turística física, peonil e máis intelixente para o casco de Muros. Creemos que o casco está falto de sinalización turística, prácticamente inexistente. O que é a sinalización intelixente, basicamente, con miras a futuro, onde cada vez máis a xente fai uso dos dispositivos intelixentes, o que se trata é de facer chegar aos dispositivos móviles mediante sinal Bluetooth. QR ou que é? Non son códigos QR, son uns dispositivos electrónicos que emiten continuamente unha mensaxe. Entón, ti, cando estás cerca do punto, con ter activado o Bluetooth, xa che abre directamente unha páxina web na que figurarían os contidos que, dende o Concello, se queiran inserir. Estudio e análise da facturación... Mira, estudio e análise da facturación eléctrica. Explicas yo ti tamén? Dixe inserir, É que se di inserir. En calquera caso, que si non lle podemos podo ver... dar información, pero bueno, Perdón, é que non o é. agora mesmo non lle podo dar información, pero bueno, está a disposición de calquera concelleiro que queira botarlle un vistazo á documentación que nos entregaron. Pero pasamos unha copia, se quere, da documentación que nos entregaron como resultado deste estudio, sin problema. Non a leestes. Que? Non a leestes. Claro que a lemos, pero lle pasamos a documentación e así a miran completa e non teñen que mirar un resumo. Fonte de compensación ambiental, Quintela. Fondo de compensación ambiental, como título mellora do alumeado público, mellora da eficiencia enerxética no alumeado público, segunda fase. O que se solicita é unha actuación dende a Praia de Medrón, prácticamente a última casa que hai na saída de Esteiro, ata Xantoque, o que se inclúe, o que se vai facer, o que se propón facer é a sustitución da luminaria da carretera, do alumeado da carretera, que están con bombillas de vapor de sodio en 150 vatios, a sustitución por luminarias tipo LED, reducindo a metade a potencia e o consumo para manter uns niveis de iluminación adecuados á vía. Os criterios de elección... Luminaria. Toda luminaria.
Preguntaba tamén por un expediente 407-2017. Sí, Un expediente. sí. E que decía? Que pasaba? E que pon procedemento de aprobación, aprobación por resolución como telefónica. resolución telefónica. Ese Quero expediente decir o que agrupa son todas facturas de Telefónica para identificalo. Aparece como Procedemento de aprobación. resolución telefónica. Son todas facturas de Telefónica, non é Telefónica. Non é que o procedemento de aprobación sea por non se teléfono. aproba por teléfono. Para identificalo aparece, de feito, É que o que no parece. expediente posterior aparecen todas as facturas de Telefónica. Pero nada máis. Con respecto aos problemas de seguridade, recentemente houbo actividade de noite, precisamente nesa zona na que había problemas como resultado das conversas e dos traballos que se levan feito esta última temporada entre a Garda Civil e a Policía Local e a Alcaldía. Non foi casualidade. Entendemos que son actuacións que non é convinte anunciar antes de que se vayan a levar a cabo, pero, bueno, esa é a prova evidente de que se está traballando para intentar resolver os graves problemas que hai, sobre todo en varios puntos do Concello, pero sobre todo aquí cerca da Casa do Concello, na zona da que xa se falou en varias ocasións. Houve unha redada, sí, houve unha redada cunha persoa detida. A alcaldía, a Policía Local e a Guardia Civil. A alcaldía non participou na redada. Dixen que fora como consecuencia das conversas e da coordinación que houbo esta temporada atrás, unha temporada larga, por certo, entre a alcaldía, a Policía Local e a Garda Civil. Eso non quere decir que a alcaldesa fora a facer ningunha redada. Pero foi unha xunta local de seguridade. Non foi xunta local de seguridade, pero si houve varias reunións, Policía Local, Guardia Civil e Alcaldía. Subvencións nominativas 2016, comprobaremos se queda algunha por pagar. Queda algunha por pagar, ti sabes? Queda. Das subvencións nominativas queda por pagar, que xa está tramitada, quedaba por pagar o de Semana Santa e o do Corpus. Volvan pasar o mismo porque a persoa que solicita a axuda é unha persoa física, non é unha persoa xurídica. Entón, cando se lle di e se lle explica os requisitos da axuda e que se lle vai incorporar no IRPF, Pero para iso se fixa a modificación. pois esa modificación require que a persoa física ou xurídica asuma a subvención concreta, a subvención nominativa. Non, o que quer é que ten que dar os datos correctos. Si non é imposible. Pero eso non foi o que se fixo na modificación. No, o que se aprobou foi as entidades que realmente executaron as actividades. Pero había algunha subvención nominativa que seguía indo a unha persona física. Xa. Bueno, pois esa modificación non se pudo levar a cabo antes. No, que estaba sin pagar. Con respecto ao proceso de pago de expropiacións, efectivamente en xaneiro chegaron a este Concello as notificacións. A alcaldía, evidentemente, non vai a notificar en persoa centos de notificacións porque é imposible, e o que se fixo, o que fixeron os funcionarios encargados de distribuir esas notificacións foi chamar ao Ministerio a ver se había que entregar todas esas notificacións ou como había que facer. Se lle comunicou desde o Ministerio que había que entregar as notificacións, identificar e entregar as notificacións nas que non había unha dirección, eso foi o que se fixo. E, ademais de eso, se puso a disposición de todos eles todos os medios que había no Concello. Oficina, local e todos os medios que había no Concello. Ademais de informar públicamente despois do proceso de notificación. No Bar San Francisco estamos traballando na elaboración dos pliegos para poñelo en marcha e contamos que este verán estea traballando o Bar de San Francisco de Louro. Actuacións de cara a Semana Santa, como todos os anos, pois se procederá, creo que xa empezaron, de feito, a limpeza das rúas do casco histórico, de feito xa empezaron, xa levan algún día limpando no casco histórico, o paseo marítimo, pero non só o paseo marítimo, tamén zonas verdes e recreativas de todo o Concello e algunha praia, sobre todo en caso de que o tempo estea bon. Igual que todos os anos están facendo xa traballos previos para que en Semana Santa estea Muros o mellor posible. Con respecto ao contenedor de detrás do mercado, non sei, ti sabes?
Bueno, pois mirarémolo. As clases de informática. De axuda a domicilio estáse agora mesmo en proceso de nun novo proceso de selección de persoal e creo que está rematado de hoxe ou de onte mesmo un novo proceso de selección de persoal para a axuda a domicilio e agora Son listas, non? Que se fai. claro, son listas para contratar. Con estas novas listas se procederá a contratación. Ademais, fíxose tamén, creo que xa o comentei en algunha ocasión, se pediron presupostos a varias empresas que dan este tipo de prestación para cubrir emerxencias e poder garantizarlle as persoas que estean traballando como auxiliares de axuda a domicilio, poderlle garantizar os días libres que lle corresponden ao mes. Porque coa lista que estaba operando ata de agora, había ocasións nas que cando se necesitaba alguén, porque faltaba unha persoa que tiña médico ou calquera tipo de emerxencia, pois se tiraba de lista e non había ningunha das persoas que puidera ou quixera ir a traballar, entón, en varias ocasións, houve persoas que no mes non puideron disfrutar dos días libres que lle correspondían. Entón, para garantizar que poidan disfrutar dos días libres que lle corresponden, xa está comentado con intervención de hai tempo, cando sea necesario se fará uso desta empresa. Non se vai externalizar o servicio, falo de momentos moi puntuais e polo tempo que sexa imprescindible. De feito, se se externalizara o servicio, non se estaría rematando o proceso para unha nova lista de auxiliares de axuda a domicilio. Non se faría iso. De externalizar, nada. Obradoiro de emprego, si imos solicitar obradoiro de emprego, xa asinamos un convenio con Carnota, vais solicitar conxuntamente con Carnota e precisamente un dos traballos que se plantexan no proxecto do obradoiro de emprego é a restauración das farolas do Paseo de Esteiro, un deles, non é o único. As farolas do Paseo de Esteiro. Do Paseo de Muros, perdón, do Paseo de Muros, perdón. Con respecto a Virxe do Camiño, dos bombeos da Virxe do Camiño, explícaslle ti o que se leva feito en todo este tempo nos bombeos? Primeiro aclarar que... En caso da subvención. Primeiro aclarar que a noticia que sae no periódico non di que a calidade das augas na Virxe do Camiño empeorara, di que se mantén. Por desgracia, pero se mantén. Sí, mala. Pero se mantén, non empeorou. Eu non dixe que empeorara, dixe baixa calidade. Deixeo rematar. Que baixa a calidade das augas. Foi o que entendín. O problema en sí non é derivado do funcionamento dos bombeos ou mal funcionamento dos bombeos. O problema en sí é derivado de que a rede de saneamento é deficitaria en algúns puntos. Co cal, en certa medida, se siguen continuando os vertidos á cunca do río Valdixería, a praia da Virxen do Camiño, evidentemente. As actuacións feitas nos bombeos foron reparacións, limpezas e demais. Os bombeos agora mesmo, salvo situacións puntuales onde pode saltar algún térmico por subidas de tensión, están funcionando ben. Non todas as vivendas e zonas que dan a Virxe do Camiño están conectadas á rede de saneamento, o cual dificulta que a calidade de auga nesa praia mellora, pero bueno, estáse traballando niso. E con respecto ao acceso do vado de Miraflores, eu a verdade é que non me acordo, mirareino, pero a verdade é que non me lembro do problema deste vado. Limpeza de camiños en Serres, é certo que non foron aínda, non puideron, tiveron outras cousas que atender, outros traballos que atender e non puideron ir, pero é algo que está aí pendente para en canto poidan ir. Bueno, Partido Socialista. Quero aproveitar unha das preguntas que fixo o Partido Popular, que falaba das zonas verdes. Zona verde hai na porta do meu despacho, na Plaza do Cristo, nos calexións na maior parte dos calexións de Muros, hai moita zona verde. Entón, era convinte de que está dicindo que vai quedar todo o pueblo ben para a Semana Santa, esas zonas verdes era convinte de que se dera unha ollada, porque son zonas, o casco histórico, onde a xente pasea moito por aí, co cal, como rogo que se controlen esas zonas verdes do casco. Ben, con respecto aos vertidos da Virxen do Camiño, eu creo que aí
queremos rogar de que se faga o necesario para que esa playa, que é unha playa marisqueira, pois que non siga dando deficitario o análisis, pero queremos rogar que se fai falta facer inversión, que se faga, porque no goberno anterior fixéramos unha inversión moi importante, e se preguntades aos técnicos, no goberno anterior fixérase unha inversión importante na zona de a Virxen do Camiño, toda por detrás. Bien, levan en Louro casi 2 anos sin contacontos. Os parques de todo o Concello, outro rogo, necesita mantenimento importante. Non contestou de se é certo que vai tomar posesión como presidente da Mancomunidade no próximo ano ou agora. Sí, e se é verdad que vai a tomar posesión como presidente da Mancomunidade, rogámoslle que se execute o acordo plenario e poña a funcionar os contenedores soterrados, porque estamos moi nerviosos co que vai pasar, visto como está a basura agora mesmo, co que vai pasar en Semana Santa e no verán, para preocuparse. Con respecto, agora vamos facer outro rogo, con respecto ao que dixo da contratación de persoal de servicios sociais. Nós rogámoslle de que non externalice ese servicio, como fixeron que a contratación que de externalización nada. Pois na piscina de Muros, pois contratouse unha empresa para dar clase de zumba. Polo menos así se recolle nas facturas que nos presentan. Entonces, nós rogámoslle de que en Muros hai xente titulada suficiente como para facer o traballo de asistencia a domicilio e que non gustaríanos que pode ser que non aparecera unha empresa de fora debido ao cantidad de parados que temos xa no Concello, que non vai a máis. Con respecto ás cartas de expropiación, creo que non contestou moi ben. Non o contestou moi ben. As cartas de expropiación mandaron desde a Xunta de Galicia, con salida de 16 de enero de 2017, mandaron unha comunicación para que citara e unha relación, unha lista con nombres, apellidos e domicilios, para que citara os afectados, os que tiñan que vir a cobrar o xustiprecio. Cando chegaron aquí, a xente non o sabía. Non sabía nadie nada, porque desde o Concello non se mandou. Pero non é certo que non se mandara, porque si se mandou, chegaron hoxe. Fai máis de un mes desto. Chegaron hoxe as cartas aos afectados sin registro de salida e sin fecha. Non sabemos cando se mandaron, pero as cartas chegan hoxe. E dinlle, chaman ao Concello, e dinlle que non se preocupen, que lle van a pagar, sí, pero van ter que ir a Santiago, a cobrar a Coruña, non sei onde, pero aquí non. Entonces, rogámoslle que, por favor, ese servicio que ten que prestar o Concello, que o preste, e non 2 meses despois. Queremos saber cal é a deuda que acumula a actual concesionaria do Camping A Bouga e canto tempo lle queda, porque creemos que non pagou. Eso é o que se comenta. Queremos saber que pasa con a licencia de obra do señor Elixio detrás da costa, que anda home desesperado e que parece ser que, según el e según os técnicos, que cumple todas as condicións. Eu non o sei, pero é unha pregunta que nos viñeron facer, se podíamos facer no pleno, e nós facémola. Que parece ser que cumple con todas as condicións e que non se lle está dando a licencia que está pedindo. Na Xunta de Goberno Local do 17 de febreiro de 2017, apróbase a subvención para as melloras de áreas de lecer en Esteiro por 61.940 euros. Queremos saber, ou ver o proxecto, ou saber de que é o que se vai a facer, porque non o sabemos, nin se nos mostrou o proxecto. No fondo de compensación xa nos din que é para mellorar unhas farolas que hai na entrada a Esteiro, non? A segunda fase. Desde Xantoque hasta a última casa sempre de Esteiro. Vale. As clases de zumba contratouselle a Fidelis Factu non sei que non sabemos quen é. Non vimos o contrato en ninguna xunta de goberno, non o vimos, non sabemos cando se contratou e, bueno, preferíamos que fora xente de Muros, non o sabemos se é ou non, pero preferíamos, e supoñemos que, bueno, que teríamos que ver este contrato. Se xa se está pagando e nos consta que Muros paga con moito retraso, o contrato xa debería pasar por aquí, supoñemos. Rogámoslle que cando haxa un contrato, polo menos nos faga partícipes o resto da corporación municipal.
Queremos saber se os informes xurídicos van a ter conclusión, porque como non teñen conclusión, non sabemos se son válidos ou non son válidos. A maior parte dos informes xurídicos o único que teñen é unha relación da legislación, pero non sei se o di a alcaldía en petit comité, porque cando chegan aquí non di se está ben, se está mal, se pode facer ou se non. Entón, queremos saber cando van a ter conclusión. Estamos moi preocupados co problema de Espina e Delfín. Xa se acabaron todas as prórrogas esas que se inventaron e nós seguimos mantendo de que Espina e Delfín ten unha prórroga de 5 anos, pero non sabemos que conversas se están levando, que pasa co canon, se está facendo algún tipo de xestión para reclamar a débeda que ten co Concello de Muros, non sabemos nada, todo quedou aí. Queremos facer un rogo tamén e dicirlle que non queda moi ben que faga culpable a toda a corporación ou oposición da súa ineficacia, porque que vostede non pagar as facturas da luz, e xa o dixo no outro pleno, non pode dicir agora que a culpa é dos grupos da oposición que votaron en contra, a culpa é súa que non ten un presuposto e non ten unha partida para pagar a luz. Entón, rogámoslle que cando nos vote a culpa que non la vote con razón, como lle votamos nós a vostede. E logo temos unha curiosidade con respecto á obra de anido. A obra de anido é do pós do ano 2016, ainda non se empezou ni se vai empezar. Pero aparece na Xunta de Goberno do 3 de febreiro, aparece aquí que se fixo unha modificación no punto número 8, di corrección de erros do acordo adoptado na Xunta de Goberno local do 25/11/2016. Eu, por moito que busquei esta Xunta de Goberno, non a encontro. Non sei se non la pasaron ou se non hai, se non houve Xunta de Goberno. 25 de novembro de 2016. Porque temos a mesa de contratación foi 24 de novembro ás 2:30. O mismo día foi o pleno de novembro, ás 8:30. Ese mismo día trouxeronse as actas número 32, 33 e 34, que eran de 7 de outubro, de 14 de outubro e de 26 de outubro. Dispós do pleno de novembro, xa pasamos o pleno de xaneiro. Un extraordinario en xaneiro para aprobar a conta xeral fora de plazo, e logo o pleno de 26 de xaneiro. Eu non teño constancia, polo menos na nosa documentación, de que houbera outro no medio. E aí leváronse outras actas de Xunta de Goberno, pero aí xa empezan desde 39, 40, 41, 42. O cal, a do 25 de novembro non a temos. Entón, queríamos saber por que non temos esas actas de Xunta de Goberno desde a do 25 do 11 hasta a do 30 do 11, que debe ser a única que falta. Pero debe faltar algunha máis porque non coinciden os números. Co cal, rogámoslle nos facilite esas actas da Xunta de Goberno. E creemos que nada máis. Bueno, con respecto ás zonas verdes do casco de Muros, xa comentei que xa están limpando o casco de Muros. Con respecto á inversión na Verse do Camiño, no pos do ano pasado se invertiron 600 e pico de mil euros, e deses 600 e pico de mil euros, case todos son en inversións en saneamento que inciden directamente na mellora da Virxe do Camiño e da auga da Virxe do Camiño. Así que creo que está máis que claro e demostrado que si necesitamos e podemos facer inversión para mellorar esa situación que se fai. Xa se fixo e se sigue facendo. Non siga habendo vertidos, non? Non me interrompa. Sigue habendo vertidos. Como xa comentei antes tamén, sigue habendo nesa zona casas que están sin conectar. A día de hoxe, mentre non se fagan esas obras, hai casas que están sin conectar porque non teñen rede de saneamento a que conectarse. Entón, mentre siga habendo vivendas sin conectarse,
É normal. Non é só o problema do pozo de bombeo, que, como xa comentou o meu compañeiro, está arranxado e salvo averías puntuais que se arreglan rapidamente, non hai problemas agora co pozo de bombeo do Furón, que como se coñece. O mantemento dos parques vaise facendo pouco a pouco e con respecto á presidencia da Mancomunidade, decirlle dúas cousas. Efectivamente, lle toca a Muros agora, non é que non contestara, é que o Partido Popular non preguntou se eu iba a coller ou non a presidencia da Mancomunidade. Sí que a vou a coller porque nos toca, pero hai unha cuestión que sí que quero aclarar para todo o mundo. E é que, por desgracia, a posta en marcha dos contenedores soterrados, que vostede sabe mellor que ninguén os problemas que hai para poñelos en marcha, porque os colocou vostede e non foi capaz de poñelos en marcha antes de ter que marchar da alcaldía, pero, por desgracia, a posta en marcha deses contenedores soterrados non resolverían o problema da recollida do lixo, porque se os camións están averiados para recoller os contenedores en superficie, tampouco van a recoller os soterrados porque son os mesmos camións, entón non se arreglaría o problema da recollida do lixo, aínda que os contenedores soterrados funcionaran. Que, insisto, vostede sabe mellor que ninguén cal é a problemática. E usted tamén. Con respecto ao persoal de servicios sociais, xa dicen que non se vai a externalizar. Non é creíble que se vai a externalizar cando se está agora mesmo rematando un proceso selectivo para auxiliares de axuda a domicilio. Con respecto ás cartas de expropiación, esas cartas que chegaron hoxe son as cartas das persoas que non viñeron no seu momento e o que se fai é informalos, recordarlles que poden facer efectivo o seu cobro en calquera momento, se lle día a forma e non teñen que ir a Santiago. Teñen que ir a Santiago se queren, pero non é necesario. Hai un teléfono e un correo electrónico a través do cal poden funcionar. Non teñen fechas. Non sei cal é a deuda acumulada do Camping A Bouga, consultarémolo e llo diremos. E o plazo? Coa licencia de obra de Elixio... O plazo do camping acabou xa a concesión ou está en plazo aí? Non, que eu saiba non se acabou a concesión da Camping A Bouga, claro que non. Coa licencia de obra de Elixio non hai ningún problema en especial. Hai 2 informes, un deles ten observacións e entón, bueno, se lles vai a requerir os promotores a que aclaren, a que informen sobre esas observacións, a que se pronuncien sobre esas observacións para logo tratar en Xunta de Goberno a concesión ou non desa licencia de obra según os informes técnico e xurídico. Con conclusións os informes, non? Con respecto aos informes xurídicos, se van ter conclusións ou non, os informes xurídicos fan os técnicos xurídicos e eles son os que deciden que poñer ou non poñer no seu informe. Son eles os que teñen que decidir que poñer ou non poñer nos seus informes e teñen o que a persoa que fai o informe considera que teñen que ter. Van ter conclusións ou non? Na Xunta de Goberno Local fala de melloras nas áreas de lecer. Quintela, explicaslle a ti? O que se contempla para facer con ese proxecto é dotar ao Colexio Ricardo Tobío dunha pista deportiva con dimensións adecuadas e en condicións e a renovación do caucho do Parque Infantil do Artón. Parque Infantil do Artón. Pero non vin o proxecto, entón non sabía que estábamos falando. É que non o vimos, eu non o vin. Clases... Non ten máis que ver aquí, solicitalo e se lle enseña. Clases de zumba, tono. A persoa que está dando clases de zumba é unha persoa do Concello, é unha rapaza do Concello. O tema de que factura a través de Fidelities Factu é que é unha asociación de autónomos que axudan a persoas que non lle fai falta facturar como autónomos porque están asociados a esa empresa. A facturación vai a eles, pero a persoa que presta as clases de zumba é unha persoa do Concello e non chega con facer un contrato, sino que simplemente pola prestación de servicios. Non chega a 18.000. Non hai contrato? Non. Nin selección, nin nada, non? Fixos así? Non, pedironse presupostos para unha prestación dun servicio. Sí. Bueno, e con respecto á Xunta de Goberno Local, que non lle cadran as datas, mirarémola e xa lle informamos do que vexamos. Creo que falta máis de unha. Creo que non. Venega. Vamos alá. A ver, queremos saber se avanzou algo no arranxo do Paseo de Esteiro. Tamén queremos saber cando se vai a executar a colocación do repetidor de televisión de Santa Cataliña, agora que xa está todo resolto. A ver, no tema de internet de Abelleira e Torea,
a ver si se adiantou nas conversas mantidas con Telefónica para dotar de internet. Lembramos que hai unha moción aprobada polo Pleno da Comprobación que trata disto. Sábese por fin algo da reclamación feita a costas sobre as obras da Illa da Creba? Sobre a recuperación da Praza de Abastos de Muros, ten o Goberno previsto convocar algún día a mesa sectorial para comenzar o plan de dinamización? O cable solto á altura do Salto segue igual. Averiguou o Concello a quen lle corresponde amañalo ou fíxose algo por amañalo? Os traballadores temporais se ven sen cobrar os trienios. Vaise solucionar? Porque aínda non se aboaron as nocturnidades á Brigada de Incendios do verán do Concello. Van a cobralas algún día? Vanse a tomar medidas para garantir o cobro das expropiacións a aquelas persoas que non tiveron ocasión de reclamalas? Iso penso que xa o comentastes fai un rato. A ver, vai o Goberno municipal a interceder para a solicitude da permanencia da oficina de correos de Esteiro e evitar así tamén a supresión de 2 prazas de reparto na rúa en Muros? E a ver, ante o roubo producido neste mes no campo municipal da Salina, no pabellón de Esteiro, queremos saber se o Concello colaborou no arranxo dos desperfectos de antos locais e se se investigou na busca dos culpables. E rogos. Unha vez máis, rogamos que se elabore un plan de mantemento xeral que atenda de feito eficiente a todos os espazos públicos do Concello. Rogamos por petición veciñal que se mellore a sinalización e os horarios nas paradas do bus. A xente que non é de aquí non sabe onde ir a coller o bus, porque hai sitios que non hai ni marquesina. Voltamos a rogar que se dote de internet a Casa de Soibos, xa que están a realizarse cursos e charlas informativas ali e facilitaría moito estes actos. Rogamos novamente que se arranxe o afundimento da beira rúa que se localiza na Tremenda, ao lado da farmacia. E rogamos que se atendan as peticións da directiva da Sociedade Deportiva Esteirana que presentou no Concello da ampliación dos vestiarios co fin de dispor de vestiarios femininos e a instalación de 2 torretas de focos no campo municipal Xosé Luís Vara, unha a cada lado dos que xa hai, e a ser posible subirlle a altura para que abarquen a visión completa do campo de xogo e ter un alumbrado digno. Nada máis por hoxe. Bueno, con respecto ao paseo de Esteiro, o último que me comentou o xefe de costas, da demarcación de costas, é que está Igual. en asesoría xurídica de Madrid, que están en asesoría xurídica o proxecto. Televisión en Santa Catalina estáse elaborando o proxecto ao mesmo tempo que está prácticamente, por fin, conseguido un terreo, un lugar para ubicar a Pero eso xa estaba torreta. mes pasado. Sí, había un terreo ubicado, pero a propietaria pedía unha cantidade que o Concello non lle pode pagar, evidentemente, para comprar o terreo. Entón, houve que buscar outro terreo alternativo, buscouse, xa aparece, xa o hai, e agora se está con ele co proxecto, está moi avanzado. A ver se é verdade. Internet, Tono. Falouse con Telefónica, falouse con Vodafone, por exemplo, Vodafone xa está disposto a poñer unha antena unha vez que este instalado o repetidor de televisión e vai colgar unha antena de telefonía e estou pendente de Telefónica. Pero Vodafone xa contestou que sí que poñía antena. Pero iso daría cobertura a calquer compañía, quero dicir, se ti non queres coller Vodafone... Cada un teria que poñer a súa, estou pendente de Telefónica. Bueno, Vodafone polo menos dixo que sí. Habría que ver. Das obras na Illa da Creba seguimos sen saber nada e con respecto á recuperación da Praza de Abastos está un funcionario buscando a información que se necesita para montar a mesa local de comercio. Pasa que, bueno, este mes a verdade que tuvo moito traballo con varias subvencións e bases de contratación que está preparando, que se lle pasaron os representantes dos traballadores para que as vexan antes de darlle unha aprobación. E está un pouco parado, pero agora que remata todo eso, e rematou, creo, que o Obradoiro de Emprego tamén coa solicitude, agora xa pode retomar. No cable de altura do Salto, comunicáronme que era un plástico, unha especie de funda, o que colga para baixo. A funda que non é peligrosa, pero, bueno, sigue pendente de retirar. É antiestético tamén. Os trienios dos laborales están en intervención e tesourería traballando nisto, van cobrando pouco a pouco, Sí que cobrou alguén, van cobrando pouco a pouco.
E de nocturnidade e antiincendios, preguntei por isto e o que me comenta o persoal que tramita o tema das brigadas antiincendios, o que me comunican é que o salario que perciben xa inclúe a nocturnidade, é o que me transmiten. Que os horarios os marca a Xunta directamente, os horarios non os establece o Concello, ao Concello lle chegan os horarios destos traballadores, malos turnos, de mañán, de tarde ou de noite, e que o salario inclúe xa a nocturnidade, é o que me comentan os funcionarios de aquí. E o resto... no, espera, con respecto ao roubo da Salina, Quintela, sabes ti? Presentouse unha denuncia sobre o acontecido tanto no pabellón de Esteiro como na Salina. A Garda Civil, as investigacións que Moito non fixo... o curraron, foron ali, sacaron 4 fotos, non miraron nin as huellas. Non sei, E sei habías por todos os que me lados. comentaron tamén que tamén entraron noutro local en Esteiro, pero que, bueno, Júntalle este hasta aí non podo dicir máis. Eu hasta aí, polo que me dixeron, hasta aí non podo dicir máis. Algúnha indagación e xestión fixeron, porque de feito incluso algunha persoa veu a manifestar o seu malestar porque decía que se sospeitaba de un familiar seu e que non era e que tal. É dicir, que indagacións sí que se fixeron, sí que fixeron, A ver, non é mesmo facer pero non acusacións que facer investigacións. Quero concluíron. dicir, aquí houbo foi xente que falou demasiado. Pero, quero dicir, cando chegou a Guardia Civil e a poli local ali, non, o sea, o destornillador co que romperon a porta, nin siquiera colleron na man e meteron nunha bolsa. O sea, aí xa vi huellas de todo Dios que o tocou. O sea, non se ten cuidadiño, por decirlo así. Bueno, pois así, creo que está todo, me parece. Bueno, pois con isto creo que rematamos. Así que moi boas noites e gracias a todos.